Moi bo día a todos e a todas, benvidas a esta sesión ordinaria do Pleno do Excelentísimo Concello da Coruña. Saudamos a todos e todas os membros da corporación, personal municipal que nos acompaña, xornalistas, así como toda o público asistente hoxe na tribuna de invitados e todos aqueles que nos siguen a través do sinal das redes municipais. Como saben, o pasado 14 de setembro de 2015 aprobouse por unanimidade unha moción conxunta sobre a violencia de xénero e dentro daqueles compromisos adquiridos estaba o de iniciar cada pleno ordinario agardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asesinadas polo machismo desde o anterior pleno. Neste caso, neste pleno do día 1 de outubro deberán gardarse 4 minutos de silencio polas vítimas que a continuación se relacionan. O 10 de setembro de 2020, Eugenia C. de 53 anos de Jerez de la Frontera, en Cádiz. O 12 de setembro de 2020, Susana Criado Antón, de 61 anos, Oviedo. O 17 de setembro de 2020, Nancy Paola Reyes, de 29 anos, en Santander, deixa dúas fillas de 4 e 7 anos. O 24 de setembro de 2020, Lina, en Valencia. Por favor, solicito que todos e todas se poñan en pé para proceder aos minutos de silencio.
Moitas grazas. Continuamos coa orde do día. Asunto número 1, señor secretario. Si, a declaración institucional, que é da alcaldía. Ben, vou dar lectura a unha declaración institucional en demanda do comezo da dragaxe da Ría do Burgo consensuada por todos os grupos municipais con presenza na corporación. A Agrupación de Marisqueo AP da Confraría de Pescadores da Coruña ven de facer un chamamento para unha solución definitiva ante o continuado retraso na posta en marcha do plano de dragaxe e rexeneración da Ría do Burgo. Estando plenamente de acordo coa súa demanda, o Concello, a través da presente declaración institucional, insta a que de forma urxente se proceda a resolver coa maior urxencia todos os trámites administrativos e as dotacións orzamentarias necesarias para a licitación e arranque das obras, a completar o procedemento para a inmediata licitación desta actuación. O Concello entende que non se xustifica o retraso no comezo das obras e pide que se solucionen satisfactoriamente todos os aspectos relativos ao plan social e á compensación económica, a que no seu caso dereito ás e os mariscadores a pé durante o tempo no que unha vez se inicia a execución do contrato de obras correspondente ao proxecto de dragaxe ambiental non puideran desenvolver a súa actividade de acordo coas previsións do proxecto aprobado. Asunto número 2. Nomeamento de don Andrés Fernández Albalaz Lois como fillo predilecto da Coruña, acordo que require maioría absoluta legal. Ben, moitas grazas. Como saben, o dictame da Comisión de Honras e Distincións co carácter de informativa que se celebrou o día 23 de setembro de 2020 acordou por unanimidade propoñer ao Pleno Municipal como dictame desta comisión a adopción do acordo seguinte por maioría absoluta legal. Someter a aprobación do excelentísimo Concello Pleno a proposta de nomeamento como fillo predilecto da Coruña, a título póstumo, ao señor don Andrés Fernández Albalaz Lois, en atención aos seus merecementos persoais, aos méritos profesionais como arquitecto, profesor e urbanista, e ao labor realizado promovendo a calidade do espazo urbano na cidade e ao prestixio e consideración xeral que acadou ao longo da súa vida. Tras o informe emitido pola Coordinación Xeral Municipal, acordei como alcaldesa presidenta a someter, previos os trámites oportunos, a aprobación deste pleno a proposta de nomeamento de don Andrés Fernández Albalaz Lois como fillo predilecto da Coruña. Quero empezar a miña intervención saudando e dando as grazas por acompañarnos hoxe aquí a familia de don Andrés, os seus compañeiros da Escola de Arquitectura e do Colexio de Arquitectos, así como toda a xente que traballou con el e que hoxe está nesta tribuna de invitados. Moi bo día a todos e moitas grazas por estar aquí. O pasado 29 de decembro faleceu na nosa cidade un dos seus fillos máis insignes, Andrés Fernández Albalaz Lois, arquitecto e mestre de arquitectos, constructor dunha parte importante da paisaxe urbana da Coruña, así como dos recordos de moitos coruñeses e coruñesas que viviron, traballaron e desfrutaron dos seus edificios. Dicía o pasado luns na presentación da primeira Semana de Arquitectura da Coruña que estábamos ali para saldar dúas débedas da cidade. Unha con don Andrés, como lle chaman os seus compañeiros, e outra coa arquitectura, sabendo que se a cidade saldaba a súa débeda con Albalaz, en certo modo, xa o estaba a facer coa disciplina que practicou durante case 6 décadas. Albalaz foi para a Coruña o grande constructor da súa imaxe urbana actual e o principal soñador da súa imaxe metropolitana. Lamento non terlle dado estes honores en vida, agradecendo aos seus compañeiros da Escola de Arquitectura e do Colexio de Arquitectos as súas propostas elevadas á Comisión de Honras e Distincións que fan hoxe que esteamos aquí. Don Andrés Fernández Albalaz entendeu como arquitecto a necesidade de incorporar a arquitectura galega á modernidade, pero tamén a necesidade de incorporar a modernidade á arquitectura galega. Nos seus edificios hai referencias constantes aos grandes mestres do movemento moderno internacional, pero ao mesmo tempo tamén aos pequenos detalles e ás técnicas constructivas da arquitectura vernácula de Galicia e, sobre todas as cousas, ao elemento conformador desta nosa cidade de cristal, a galería. Albalaz, que en 1960 proxectara xunto cos irmáns Antonio e Ramón Tenreiro Brochón
o considerado o primeiro exemplo canónico de edificio moderno da cidade, a fábrica de Coca-Cola, será tamén o primeiro que en 1961 incorpore á linguaxe moderna un elemento tan tradicional da cidade como as galerías a través de dous proxectos singulares da modernidade na cidade: a ampliación do Banco da Coruña e o edificio Martí Villar de Franco, situado na Avenida da Mariña. Debémoslle, por tanto, a continuidade da nosa imaxe urbana no tempo. A grande maioría dos coruñeses e coruñesas pasamos na nosa vida algún intre nun edificio de Albalat, ben fose estudando nos escolapios ou nos dominicos, na escola de idiomas ou no conservatorio, subindo por aquelas primeiras escadas mecánicas dos almacéns do Pote, elixindo coche en Marineda Motor, en festas ou reunións na hípica ou no casino, vivindo nos seus edificios, xa do barrio das Flores, xa do Ensanche, ou traballando nas súas oficinas nos edificios de Abanca, do Banco de Bilbao ou da Cámara de Comercio. Pero don Andrés non só foi esencial para a Coruña, para a visión ártabra da cidade e a súa contorna. Foino tamén para o conxunto de Galicia, vinculado estreitamente a dous dos máis senlleiros dos artistas galegos, Luís Seoane e Isaac Díaz Pardo. Fernández Albalat deixou a súa pegada no edificio de cerámicas do Castro, en Sada, ou no conxunto de vivendas de pescadores nesa vila. Así tamén na rehabilitación do Castelo de Monterrei, na Igrexa de San Fernando ou nas facultades de Matemáticas e Bioloxía ou o campo de fútbol de San Lázaro en Compostela. Se ben esa imaxe urbana da que falamos xa nos deixa en débeda, como cidade e tamén como país, con don Andrés non temos menos débeda polo seu soño metropolitano. No proxecto Cidade das Rías, Albalat fundamentábase na necesidade de crear unha gran cidade a partir dunha cidade grande, da nosa cidade, buscando e xustificando o papel da Coruña como a metrópolis regional para Galicia. Cidade das Rías foi un soño que non pasou do papel, pero que nos toca ás xeracións actuais canalizar cara a un proxecto metropolitano no que o planeamento territorial ten que ter un papel fundamental. Remato xa cunha frase de don Andrés do ano 16. La ciudad de las Rías, unha utopía, es posible, pero no se olvide que las utopías pueden ser verdades prematuras y que en ocasiones lo importante no es lo que anuncian, sino lo que denuncian, el territorio. O noso territorio, a Coruña, salda hoxe parte da súa débeda co arquitecto don Andrés Fernández Albalat Lois. Moitas grazas e iniciamos xa unha quenda de intervención. Señora Martínez, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Moi bons días a todos os presentes neste salón de plenos, tamén aos que nos seguen por streaming. Non quero pasar a oportunidade de renderlle unha homenaxe ao mestre don Andrés Fernández Albalat, de algún xeito tamén pai desta cidade. E permítanme facer unha semellanza. Estes días xógase o Roland Garros. E se hai un xogador que guste á maioría, ademais de Rafa Nadal, ese Roger Federer. Con só velo na pista é sentir a súa elegancia, paixón e discreción, ata unha apariencia anxelical. Son esas personalidades elegantes que enriquecen sen soberbia, son as que realmente fan progresar as persoas que tocan. Discreción e talento, canto se bota en falla ese perfil na nosa sociedade. Durante anos sentimos algo diferente ao pasar por Alfonso Molina e mirar cara a SEAT. Estructura liviana, metálica, moderna e imperecedeira. Esa sorte de escaparate cilíndrico nun exercicio de forma que segue a función. Sen saber de quen é o autor, pódese sentir a mesma atracción ao ver a increíble parede de cristal da Citroën na gaiteira ou a discreta e de escala humana Escola de Idiomas. Detrás desa autoría semianónima, que non pide aplausos para ningún ego, está o elegantísimo Albalat. Din que hai presenzas que non precisas dar a volta para sentilas cando entran nun espazo. Albalat era unha delas, así o lembran moitos dos seus alumnos da escola. Paixón, dedicación e sacrificio, esforzo e de novo paixón e amor polo ben deseñado e construído. Non importa que moitos non saiban quen foi Albalat. El xa o conseguiu. Ao pasar por diante das súas obras, vemos a súa alma. Ata na tertulia dun café, na hípica, sentes que a mesa onde te sentes
invita a abstraerte da conversa e perderte na vista ao mar. Todo xa estaba pensado previamente por Albalat para milleiros de tardes, para milleiros de persoas. Grazas á Escola de Arquitectura por a solicitude desta merecida honra para don Andrés Fernández Albalat Lois. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Grazas, señora alcaldesa. Bo día aos membros da Corporación Municipal, o funcionariado, os xornalistas, o público que nos acompaña presencialmente ou desde o directo. Para o BNG é un prazer anunciar neste pleno que imos votar a favor do nomeamento de Andrés Fernández Albalat Lois como fillo predilecto da cidade da Coruña. En primeiro lugar, gustaríanos agradecerlles ás persoas que están á fronte do Colexio Oficial de Arquitectas e Arquitectos de Galiza e da Escola Técnica Superior de Arquitectura da Coruña por impulsar este nomeamento. En segundo lugar, quixera compartir unha reflexión que realicei na propia Comisión de Honras. No caso de Fernández Albalat, este gozou dun amplo recoñecemento profesional por parte de colegas, mais tamén de distintas institucións, xa que se lle concedeu en vida a Medalla Castelao ou a Medalla de Ouro da Universidade da Coruña. Porén, o Concello da Coruña faino a título póstumo. Non estaría de máis que o Concello, que viu nacer persoas tan senlleiras, puidese recoñecer a súa traxectoria aínda cando estas o puideren disfrutar. É unha reflexión que comparto para o conxunto das compañeiras e dos compañeiros da corporación para que non nos volva a acontecer algo así. En todo caso, desde o BNG consideramos que a extensa obra de Albalat dentro e fora dos límites do noso concello é absolutamente imprescindível e senlleira. Sen esquecer a arquitectura tradicional, bebendo dela, fixo entrar a cidade na modernidade, en deseños e obras absolutamente contemporáneas e impecáveis, perfectamente salientáveis e á vez integradas na contorna. Edificacións de moi distintos usos, desde o industrial até o educativo, pasando polo residencial, o relixioso ou o do lecer. Non podemos esquecer nesta intervención que nos dá certa mágoa que o tempo que estamos a aprobar este recoñecemento á súa persoa e á súa obra, un dos seus edificios máis destacáveis, o chamado edificio da Citroën na Avenida de Oza, teña vixente, hoxe en día, unha licenza de demolición, precisamente porque se retirou a súa protección na aprobación definitiva do Pexón de 2013. Ampliando a escala, en territorio da súa non sempre comprendida cidade das Rías, traballou en Sada no conxunto do Castro, con Isaac Díaz Pardo e Luis Seoane. A cidade das Rías foi a idea, unha utopía, vou repetir as palabras que reflectía a alcaldesa. É posível, mas non esquezan que as utopías poden ser verdades prematuras e que en ocasións o importante non é o que anuncian, senón o que denuncian, o territorio. Esta frase da propia autoría de Albalat pode lerse no artigo introdutorio da edición de La ciudad de las Rías da Deputación da Coruña como motivo do 50 aniversario da publicación da súa idea da cidade das Rías. Quizáis poida interpretarse que ampliar a escala para o deseño urbano da Coruña a Ferrol era unha utopía. Mas, como el propio sinalou nas utopías, é tamén importante aquilo que se denuncia. O deseño urbanístico dos concellos do Golfo Ártabro, cada un pechado en si propio, que é máis que unha realidade hoxe en día. A integración do Golfo Ártabro continúa a ser complexísima. E se non, intenten ir a calquera deses concellos por tren, por exemplo. Aqueles que teñen liña, chegaríamos antes en bicicleta, desde logo, cos servizos que temos hoxe en día. Ou miren o Golfo Ártabro desde o mar e verán como hai 2 portos exteriores a pouco máis de 10 millas mariñas. Dos membros desta e doutras corporacións, doutras administracións, tamén temos que erguer a escala do que planificamos. Debemos defender o legado de Albalat, defender que se manteña en pé, ou no caso da súa utopía, que poidamos mesmo facela realidade. Esa é a mellor das homenaxes que lle podemos render. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Moitas gracias, señora alcaldesa.
Bueno, quería en primeiro lugar amosar o apoio absoluto, dende logo, da Marea Atlántica a declaración de Andrés Fernández Albalat como fillo predilecto e aproveitando tamén que temos aquí o que están os compañeiros tanto do Colexio de Arquitectos como da Escola Técnica Superior de Arquitectura, pois agradecer tamén a súa iniciativa que se materializa neste pleno. E gustaríame centrar as miñas palabras en salientar a faceta de divulgador de Andrés Fernández Albalat, de divulgador de novas ideas arquitectónicas. Penso que Albalat trouxo ata nós as daquela pouco coñecidas inquietudes no panorama arquitectónico internacional, peneiradas pola súa exixencia crítica, creando imaxinarios que indagan nos futuros posibles que pode adoitar a nosa cidade. E creo, xa se citou, eu creo que o máis simbólico, o caso máis paradigmático neste tipo de achegas é a súa proposta para a cidade das Rías, do ano 1968. A proposta da cidade das Rías trouxe a nosa cidade as ideas do planeamento regional, a desconxestión do crecemento continuo da cidade arredor dun centro cada vez máis densificado, mediante un acio de núcleos e asentamentos, remarcando como cuestión urbanística e crecente e ao mesmo tempo perigosa, a autonomía que daquela comezaban a adoitar as infraestructuras de mobilidade. Que a cidade das Rías hoxe volva a espertar o noso interese e atención, eu creo que dá medida dun dobre acerto. En primeiro lugar, pola pertinencia dunha serie de temas que medio século despois seguen a ser de actualidade na xenda da cidade. E, en segundo lugar, polo procedimento co que Albalat introduce a súa idea, interpela a cidadanía e involucra os axentes que poden traducila nun proxecto. E sobre esta última cuestión, interésame facer fincapé no que resta da miña intervención. Albalat quere propoñer coa súa iniciativa unha Coruña metropolitana, como xa se dixo, e faino a través da divulgación que lle permite a publicación nun suplemento estival, coa que pon a súa idea a disposición da cidadanía. O primeiro paso, que sexa obxecto de debate e escrutinio. Entende que a andaina da súa idea non debe aniñar en comisións de nome rimbombante, agochadas tras unha escura xerga tecnocrática, sino que debe arrincar coa expresión dun desexo como posibilidade, un imaginario do futuro. Solo cando se converte nun desexo común deberá pasar aos despachos das institucións. Aí Albalat fai uso do seu extraordinario talento como deseñador e comunicador para buscarlle forma á nova cidade. Unha forma forte e suxestiva, que ilusione, antes que como proposición abstracta ou xenérica, describe mediante imaxes o que pode ser a cidade no futuro. Son imaxes dunha concatenación de baías plácidamente ocupadas por asentamentos humanos, conectadas por unha mobilidade que transcorre eficiente e sen sobresaltos. E penso que aí onde a súa proposta pasa a ser tremendamente sedutora, porque nesas imaxes toda persoa recoñece unha solución a moitos problemas cotiáns da cidade. Quero finalizar o tributo a este procedimento, a esta maneira de facer, a este xeito co que Albalat propiciaba como pensar colectivamente o longo prazo da cidade e ilusionarnos con iso, recoñecendo a débeda metodolóxica da que éramos moi conscientes cando no pasado mandato fixemos o proceso tecendo o litoral. É por iso que quero render homenaxe a esta faceta pública, propositiva, divulgadora e polemista do arquitecto Andrés Fernández Albalat. É a que me parece máis útil para que reflexionemos hoxe nesta sala. A potencia da arquitectura non se limita á construción de inmobles. Ao igual que noutros campos de creación visual, é capaz de idear imaxes que expresan as nosas aspiracións. Imaxes que convocan e agroman consensos. Cando iso acontece, dun xeito ou outro, entran no terreo do inexorable, esos consensos. E creo que o bo goberno das institucións é o que marca a diferencia entre que iso aconteza como feliz cristalización e non como pesadelo. Grazas. Muchas gracias, señor Varela. Polo Partido Popular, señor Fernández Prado. Gracias, alcaldesa. Buenos días a los miembros de este pleno, a los trabajadores del ayuntamiento, a la prensa, a quienes nos siguen por streaming y permítame un especial y cariñoso saludo pues, a los amigos, compañeros y a la familia, especialmente de don Andrés Fernández Albalat Lois, que nos acompañan desde la tribuna de invitados. Quiero empezar confirmando, al igual que hicimos en la Comisión de Honores, el voto favorable del Grupo Popular a esta propuesta y lo hacemos convencidos del merecimiento y agradeciendo también, como hicieron mis compañeros, al Colegio Oficial de Arquitectos y a la Escuela de Arquitectura por haber promovido este merecidísimo reconocimiento de la ciudad a este coruñés ilustre que la ha construido, que la ha defendido y que la ha querido durante su larga vida.
También me gustaría extender la felicitación por haber decidido dedicar esta Semana de la Arquitectura, el Día de la Arquitectura este año, a la figura y obra de Andrés Fernández Albalat. Creo que también una muy buena idea y un merecido agradecimiento y reconocimiento. Como es preceptivo en estos tipos de reconocimientos y expedientes, tanto el Colegio de Arquitectos como la Escuela de Arquitectura han redactado sendos laudatios panegíricos sobre sus méritos. Yo creo que recogen con mucho detalle y calidad lo que es el valor de la obra de Andrés Fernández Albalat. Yo creo que ninguno de los profesionales, de los compañeros colegiados, ni de los que fuimos compañeros en la escuela, tenemos dudas del valor de su obra. Valga, y esperemos que valga también este reconocimiento para ese reconocimiento más general de la sociedad, pero yo creo que el hecho de que haya esta unanimidad y que pocas figuras como don Andrés hayan merecido el cariño, la atención y el reconocimiento, tanto profesional como humano, luego hablaré de la falta humana, de este arquitecto, yo creo que es buena muestra del merecimiento que tiene a este reconocimiento como hijo predilecto de la ciudad. Porque Albalat, además, fue un coruñés de pro en todo el significado de esta expresión, pero además es un coruñés y fue un coruñés insigne y un vecino que ha querido, que ha adorado a su ciudad y que ha trabajado siempre desinteresadamente y generosamente por ella, de lo que tengo muchas muestras. Como arquitecto en todas sus vertientes, ya se ha dicho, y no quiero repetirme con mis compañeros, ha sido la persona que ha traído los primeros pensamientos y obras del movimiento moderno a la ciudad y construyó algunas de las piezas más significativas de la ciudad, que hoy son ya parte de nuestro imaginario. Y también, como se ha hablado, qué decir de toda esa reflexión y trabajo sobre la ciudad de las Rías, que en un entendimiento del territorio, en un entendimiento que, por desgracia, no hemos sido capaces de construir todavía de hoy con la claridad que lo expresó y con algunas de las estrategias que aportaba hace ya varias décadas. Yo creo que todo esto, ya se ha hablado, lo harían perfectamente merecedor de este reconocimiento, pero yo no quiero dejar de decir que tenía muchísimos más. Yo creo que era un arquitecto de los de antes, un humanista completo, global, en el sentido amplio de la palabra que se le da el de humanista, transversal en todo lo que es la cultura y el pensamiento, y que abarcó y participó en muchos campos de la cultura y algunos ya han sido nombrados. Yo creo que era ese pensador, un divulgador, escritor, buen dibujante, melómano, le encantaba la música y era capaz incluso de componer. Y yo creo que esto además le ayudó en la faceta arquitectónica y sobre eso teorizó también. Pero yo creo que su participación, decía la compañera del bloque, en los temas culturales, yo creo que también le harían merecedor de este reconocimiento. Miembro de varias academias, medalla Castelao, de oro de la UDC, primer decano del colegio, miembro de varias academias, lo que demuestra el reconocimiento de muchas academias culturales, su trabajo en Ocastro, en el Instituto José Cornide, o en la colaboración silenciosa, pero los que la conocimos, con docenas de instituciones culturales y sociales de una forma desinteresada, yo creo que también le harían merecedor de este reconocimiento. Y que muchas más facetas, que decir de la de su labor docente. Muchos arquitectos de esta ciudad, algunos de los que estamos en esta sala, pues hemos sido sus alumnos, pero yo creo que en general, y así lo reconoce yo creo que el propio colegio y escuela, la totalidad de los coruñeses, de los arquitectos coruñeses, nos sentimos discípulos del maestro, porque yo creo que es de estas personas que ha sido capaz de pasar de ser profesor a ser maestro de compañeros. Y yo creo que todas estas labores docentes, si yo tengo que destacar algo, yo creo que fue la generosidad con todos los alumnos y con todos los que éramos compañeros y discípulos de este gran maestro. Si tuviese que rescatar alguna otra cosa también, yo creo que destacaría su labor como conversador. Yo creo que le encantaba la charla, le encantaba conversar, su vasta cultura le permitía pues siempre tener puntos interesantes y siempre, yo tuve la suerte de disfrutar muchas veces de estas charlas y de estas conversaciones, todas las que he tenido, en todas, supuraba el amor por la ciudad y por La Coruña. Yo creo que este es un tema que también es importante que quede en esta acta, porque de todas esas reuniones, siempre en la ciudad vieja, donde él vivió y la que adoraba, siempre trasladaba su preocupación por La Coruña, las críticas también me trasladaba de lo que hacíamos mal,
pero sobre todo propuestas constructivas para intentar hacer una Coruña mejor, porque siempre la tuvo presente. Todas las conversaciones al final acababan centrándose en cómo mejorar, en cómo construir, en el cariño que le tenía a esta ciudad. Yo creo que esto es un hecho también que merece ser reconocido en un día como hoy y que completa evidentemente toda esta faceta profesional y cultural que evidentemente, como todos coincidimos, le hace merecedor. Yo no quiero acabar de rematar también sin destacar su faceta humana. Yo creo que fue un honor y una enorme suerte para todos haberlos conocido. Yo creo que fue una suerte para esta ciudad tener un hijo como Andrés. Fue un gran arquitecto, yo creo que también una gran persona, un hombre bueno. Su familia, sus amigos, sus compañeros y la ciudad pudimos disfrutarlo. Solo podemos agradecerle, yo creo que su trabajo, su amor por la ciudad y que haya sido pues, un coruñés de pro, su coruñesismo. Y yo creo que pues, ha sido este gran coruñés a la altura de su ciudad y hoy se le rinde, yo creo que un merecido homenaje y, por lo tanto, evidentemente votaremos con mucho agrado a favor. Muchas gracias, alcalde. Muchas gracias, señor Fernández Prado. Pechando este punto, ten a palabra o señor Díaz Villoslada. Sí, bo día, grazas, señora alcaldesa. Saudar con afecto a familia Fernández Albalat, a representación da Escola Técnica Superior de Arquitectura da nosa Universidade, o Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, os demais asistentes, e dunha forma, creo que moi especial e sentida, a todos os profesionais, a todas as profesionais da arquitectura. Como sabemos, o primeiro luns de cada mes de outubro celebramos o Día Mundial da Arquitectura. Por iso, desde hoxe ata o vindeiro 8 conmemoramos na nosa cidade Semana de Arquitectura. Como non, contamos con unha das escolas senlleiras do noso país. En 1985, a Asamblea Xeral das Nacións Unidas designaba o sinalado Día da Arquitectura para reflexionarmos sobre o estado das nosas cidades, ao mesmo tempo que premiar as organizacións ou individuos pola súa excelente contribución á mellora das condicións dos asentamentos humanos. E por iso hoxe iniciamos esta conmemoración co recoñecemento da cidade a don Andrés Fernández Albalat Lois como seu fillo predilecto. A declaración como fillo predilecto de don Andrés que hoxe traemos a este pleno e que de forma recoñecida foi aprobada por unanimidade na pasada Comisión de Honras e Distincións deste Concello, ben motivada esencialmente por dous escritos de laudatio presentados polas dúas institucións fundamentais na súa vida, na vida de Fernández Albalat, a Escola e o Colexio, institucións das que don Andrés foi profesor e decano fundador respectivamente. Quero, polo tanto, que esta miña intervención sirva esencialmente para resaltar as palabras dos seus compañeiros e das dúas institucións. Di a Xunta da Escola de Arquitectura que Andrés Fernández Albalat Lois débelle a cidade da Coruña a presencia aquí da arquitectura contemporánea internacional, sendo quen oxixinou o panorama arquitectónico de posguerra, que nos ensinou a mirar con ambición necesaria, sin esquecer o mellor das nosas arquitecturas tradicionais, os edificios de Coca-Cola, da SEAT, de Porta Real ou o conxunto do Banco Central ou do Casino no Obelisco, seguen aí para mostrarmos dita ensinanza cada día. Don Andrés, en palabras dos seus compañeiros docentes, pensou a cidade da Coruña con ambición, sendo a cidade das Rías unha das propostas máis interesantes que se pode atopar para abordar o crecemento dunha cidade non baseado nunha expansión por extensión da mesma, senón na idea dunha cidade descentralizada. Un plan territorial ambicioso, pero posible, engaden, que definiría unha forma de crecemento lóxico que hoxe agradeceríamos. 50 anos despois, aínda traballamos por unha vertebración territorial que preste especial atención ás políticas urbanísticas e conforme unha mesma gobernanza a cidade ártabra que soñou Albalat. O cal amosa a súa figura de vanguarda, tanto na súa obra construída como no seu pensamento e na actividade intelectual. Poucas veces, salienta o Colexio de Arquitectos, se atopan persoas que acaden tal unanimidade e consenso, como se ten recoñecido por parte dos voceiros municipais, arredor da figura nos circuitos que o frecuentaron ao longo da súa vida. Este concelleiro e o seu equipo de traballo
teñen a proba na organización da Semana de Arquitectura, na que a simple mención da figura de Albalat fixo posible a colaboración e xenerosidade de moitos asentes da cidade dun xeito altruísta e dilixente. Engade o colexio que os edificios de Albalat forman parte do noso imaginario, do imaginario da cidade, sen saber moi ben por qué. Será que teñen algo que se percibe sen necesidade de ser profesionais de arquitectura. Están no noso día a día, fixémolos nosos, adaptáronse á perfección á cidade que hoxe o recoñece como fillo predilecto. En opinión do colexio e na súa trayectoria, Fernández Albalat tivo a sorte de estar no momento adecuado, pero tamén a virtude, a decisión e o optimismo de non querer conformarse con ese momento. Coas súas propostas e proxectos non traballaba só no mesmo intre no que lle tocaba vivir, senón que planificaba xa con visión de futuro. Don Andrés foi pioneiro da modernidade dende esta esquina do mundo, desde este Finisterre, como sinala o propio colexio, o cal motiva máis se cabe a importancia das súas honras. Por iso, por suposto, este Grupo Municipal, o Grupo Municipal Socialista, apoia afectuosamente esta distinción de honra de don Andrés. Gracias pola súa obra. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos xa, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor do nomeamento de don Andrés Fernández Albalat Lois como fillo predilecto da Coruña. Votos a favor. Moi ben, pois moitas grazas. Quero rematar este punto cunha frase recollida no expediente, que di que para a arquitectura non existe maior satisfacción que a de que unha cidade recoñeza aos fillos que a construen. Hoxe a cidade lle devolve, aínda a título póstumo, todo aquilo que el fixo por ela. Moitas grazas e parabéns. Pasamos xa... Moitas grazas. Pasamos xa ao punto número 3, señor secretario. Señora alcaldesa, perdoe. Sí. Me gustaría pedirlle a oportunidade de despedirme neste salón de plenos de maneira breve. Sí, por suposto, señor Varela, adiante. Grazas por darme esa oportunidade. Quixera neste pleno municipal, como xa fixen público a semana pasada, anunciar a miña intención de renunciar á acta de concelleiro e poder despedirme da maneira que creo que corresponde. Foron estes últimos 5 anos un dos períodos máis fermosos da miña vida, polo privilexio que supuxo poder traballar dende o Concello da Coruña polas xentes da cidade onde nacín e crecín. Unha cidade a que quero e que hoxe coñezo moito máis fondamente que cando comezou esta aventura. Vexo moitas caras coñecidas hoxe no pleno. É un verdadeiro orgullo que a xente coa que compartín a aventura de traballar para a cidade durante os 4 anos de goberno estea hoxe aquí. Teño que decirvos que neste mandato atopeime con 2 tipos de persoas. Por un lado, as persoas que se remangan polo ben común, as que poñen o corpo e se deixan a pel por atopar solucións aos problemas da xente. E por outro lado están os tertulianos, os que só saben poñer pegas, pero que nunca se mollan, nen aportan alternativas. Toda a xente que hoxe vexo no pleno, a xente coñecida, que, como digo, traballou comigo, sodes dos primeiros, dende logo, e vos dou as grazas por elo. Vexo funcionarios queridos, cos que traballei estreitamente. Quero darvos as gracias polo voso compromiso co servizo público. Eu creo que tedes que ser conscientes de que sodes un patrimonio enorme desta cidade. E quería facer unha mención especial a máis valente directora de asesoría xurídica que tivo este Concello xa máis, Marta García, e os meus colaboradores máis estreitos, Jorge Cao e Xoan Mosquera. Grazas polo voso compromiso, polo voso apoio e pola vosa valentía. Grazas de verdade por librar todas as batallas comigo e acompañarme nos momentos máis duros. Sen vos non houvese sido posible. Vexo tamén compañeiras e compañeiros do Goberno e da Marea Atlántica.
Bueno, quero decirvos tamén que foi un privilexio pelexar ao vosso lado por unha cidade mellor. Sei que foi duro e cometimos erros, pero estou convencido de que deixamos unha cidade máis xusta da que atopamos. Fixémolo con corazón e honestidade e demostramos que se pode gobernar de outra maneira e creo que podemos estar orgullosos do que fixemos. Sufrimos un mandato moi duro, é certo, cunha oposición moi forte dentro e fora do prazo, pero eso demostra que gobernamos para a maioría, minando os privilexios duns poucos moi poderosos, aqueles que levaban toda a vida movendo os fíos nesta cidade. Para rematar, finalmente, a xente da cidade, a toda a xente da cidade, quero agradecer todas as mostras de cariño que recibín estes últimos días e pedir disculpas a todas aquelas persoas as que puiden decepcionar. Poden estar seguras en calqueira caso de que dei o mellor de min e de que intentei exercer a miña responsabilidade con diálogo e empatía, porque estou convencido, especialmente nestes tempos de crispación, de que non existe antídoto posible contra o amor. E máis nada, volto ao lugar de onde vin. Moitas gracias por darme a oportunidade, alcaldesa, e grazas a todos. Ben, moitas grazas, señor Varela, moitas grazas. Vaime permitir que lle dea unha quenda aos distintos voceiros municipais, por se queren despedirse tamén. Polo Grupo Mixto, señora Martínez. Xiao, moitas grazas polo teu traballo, polo teu compromiso e por túa entrega por esta cidade e moitísima sorte na túa nova etapa. Votaremos de menos, seguro. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Eu quería expresar públicamente as mesmas consideracións que lle transmitín a Xiao Varela nunha mensaxe privada cando me enterei da súa decisión. En primeiro lugar, decir que o sinto polo Concello, egoístamente, porque creo que esta corporación perde un bo concelleiro. Eu non coñecía persoalmente a Xiao Varela até a campaña das municipais. Coincidimos nalgún debate, nalgúna mesa redonda, coincidimos en todo este tempo, e descubrín unha persoa preparada, unha persoa comprometida. Creo que a nosa relación non só foi unha relación correcta, senón que foi, eu diría que unha relación cordial. E alén das diferencias, porque militamos en forzas políticas distintas, creo que coincidimos no fundamental, no sustancial. A defensa dun urbanismo a medida das persoas, a defensa do bordo litoral fronte a calquer tentación especulativa, simplemente por citar algúns exemplos. Nese sentido, expreso tamén en público o que lle expresei naquela mensaxe persoal. Desexolle o mellor no persoal. A política non se esgota nas institucións, a política é a ferramenta que temos os cidadáns para intervir nos asuntos comuns, inda que deixe o Concello, estou convencido de que Xiao Varela vai seguir mantendo un compromiso político e estou convencido de que en defensa do común nos seguiremos encontrando. Polo tanto, reitero os nosos mellores desexos para Xiao Varela. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Popular, pola Marea, veña, señora García. Sí, bos días a todas. Creo que falo en nome de todo o Grupo Municipal cando digo que a marcha de Xiao é unha noticia moi triste. Marcha, perdón. Marcha o concelleiro do dereito á cidade. A cidade de todos e de todas. A cidade dos barrios. Os barrios do centro e os barrios da periferia esquecida. A cidade atlántica, a que mima e protexe o seu borde litoral. A cidade das persoas e non do mercado inmobiliario. A cidade do dereito a un hábitat digno. Deixas un
Inxente traballo feito xa, o que vai continuar o seu percorrido. A cidade bella é peonil, a xente xa vive en Xuxán, antigo ofimático. Caeu o viaduto, pero non caeu o edificio Conde de Fenosa. A xente vai xogar o fútbol no campo de Irís e vai nadar no Castrillón. E haberá moitos outros cambios que levan a túa impronta. E gustaríanos que estiveras aquí para velos. Coñecéndote sabemos que continuarás traballando pola cidade, dende as rúas e dende as prazas. Quen sabe se algún outro día tamén dende o Pazo. En calqueira caso, gracias a ti, ao teu equipo e á Marea Atlántica, que sempre está para apoiar, por todo o teu traballo. Boa sorte na túa nova andaina xa. Moitas grazas, señora García. Polo Partido Popular, señor Rodríguez. Moi ben, bo día a todos. Pois, evidentemente, como a calquera persoa que nun momento da súa vida decide adicarse ao servizo público e volta logo a súa vida e retorna a súa actividade privada dentro do Grupo Popular, pois tamén queremos expresarse os nosos mellores deseos para esta nova andaina que comeza dende hoxe. Moitas grazas polo Grupo Socialista, señor Laje. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, adicarlle ao concelleiro Xiao Varela pois unhas verbas, primeiro, de recoñecemento ao compromiso público. Penso que non é nada doado nestes tempos tomar unha decisión que ten que ver con comprometerse co conxunto da cidadanía e, polo tanto, Xiao, creo que iso, máis alá das coincidencias ou das discrepancias que son lóxicas entre diferentes forzas políticas, creo que o recoñecemento a aquel que dou un paso adiante e agora o dá atrás, sin que eso supoña nada con respecto ao futuro, que non está escrito, pois é algo que debemos de recoñecer todos. Non só desexarlle a Xiao, desexarte o millor no ámbito personal, sen dúbida ninguna, senón agradecer tamén, e quero aproveitar a ocasión, agradecer tamén pois todos os sinais e todas as vontades expresadas ao longo destes 14 meses para que puidera haber entendemento entre o grupo do que formaba parte e o goberno municipal. Creo que cando as posicións son constructivas e son co ánimo do entendemento máis alá das diferencias, pois tamén hai que facer ese recoñecemento. Non quero ser cicateiro, nin regatear esa xenerosidade que creo que se debe de recoñecer. Xiao Varela ten unha traxectoria no goberno que xa foi avaliada polos cidadáns, non lle corresponde a este grupo avaliálo. O que lle corresponde a este grupo, que levamos 14 meses, é recoñecer a disposición a falar, a disposición ao diálogo, a disposición ao entendemento e, diría máis, permíteseme a licencia, a disposición a construir desde posicións progresistas. Co cal, Xiao, creo que, aínda que non está moi de moda facer recoñecementos a quen é de outra forza política, pois creo que non está de máis hoxe que chega a un punto que me imagino que será seguido e non final do teu paso pola esfera política, pois recoñecer iso. Creo que iso non ten absolutamente nada que ver nin cas diferencias, nin cos papeles que cada quen xogue nun pleno municipal, nunha corporación, sexa no goberno ou na oposición. Decío un compañeiro de corporación, o compromiso público, non sei se a participación política, pero o compromiso público non só non se esgota nunha corporación, nun salón de plenos, nunha cámara legislativa, senón que é un compromiso diario. E nese compromiso diario estou seguro que Xiao Varela seguirá participando e nos seguiremos atopando, unhas veces coincidindo, outras discrepando, pero en calquera caso creo que facendo algo do cal todos nos estamos sentindo orgullosos, que na inmensa maioría as relacións personais, os planos personais daqueles que dan un paso adiante para defender o espacio común, pois sexan boas e, desde logo, nos una moito máis do que nos separa. Porque, ao final, nos separa
unha forma diferente de ver o mundo, unha forma diferente de ver a cidade, pero nos une a vontade e a vocación de servicio público. E iso, nestes tempos que está bastante denostado, non está de máis poñelo por diante. Por lo tanto, Xiao, moitas gracias por todos os esforzos que tes feito. Estou seguro que non quedarán aquí, que seguirán existindo pola túa parte, porque ao final ter unha idea do mundo, unha idea de xusticia social, é algo que se pode compartir nun salón de plenos, nunha cidade ou, en definitiva, no globo, no planeta no que nos tocou vivir. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Non me gustan moito as despedidas e agardo que esta non sexa un adeus, senón un ata logo, señor Varela, querido Xiao. Moita sorte nesta nova etapa que empezas. Eu quería rematar esta quenda agradecéndote todo o feito. Como coruñesa, polos 4 anos adicados ao goberno dende a Concellería, porque me consta o teu traballo, o teu esforzo, as interminables xornadas de traballo e todo o tempo roubado á familia e aos amigos, os que estamos aquí, sabemos o duro e difícil que é iso, pero ti o fixeches con coherencia, con convicción e con a entrega total. Así que vai aí o meu agradecemento, pero tamén un agradecemento como alcaldesa despois destes 15 meses nos que temos compartido pleno, moitos debates, moito intercambio de opinións, ás veces coincidentes e outras non, como ten que ser nunha sociedade democrática onde podemos discrepar, ter pareceres diferentes, pero tamén a capacidade de chegar a acordos. Iso contigo foi doado, ao chegar a acordos, ao encontrar puntos en común e intentar acrecentar eses puntos de consenso e non evidenciar permanentemente as diferenzas. O galla que esa ensinanza que nos deixas cale tamén porque creo que é positivo para a política e positivo para a cidade. A vida é moi longa e ti és moi novo. O galla nos volvamos a topar nesta longa vida que nos espera a todos. Moita saúde e moita sorte. Moitas grazas. Pasamos agora así ao asunto número 3, señor secretario. Asunto número 3, aprobación inicial da modificación da Ordenanza Municipal de Xestión de Residuos e Limpeza Viaria. Ben, terá a palabra en primeiro lugar a concelleira señora Fontán Prado e despois haberá unha quenda de 5 minutos por grupo para o debate antes da votación. Moitas grazas. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Bos días a todos e a todas os que nos siguen en este pleno, xa sexa presencialmente ou por streaming. Desculpe un momento, señora Fontán, por favor, si poden abandonar a tribuna en silencio. Moitas grazas. Grazas, señora Fontán, disculpe. Gracias de novo, señora alcaldesa. Ben, hoxe traemos ao pleno a preceptiva aprobación inicial da modificación puntual da ordenanza de limpeza viaria, neste caso no que atinxe a eliminación de pintadas e grafitis. Trátase, pois, de dar cumprida resposta aos actos vandálicos contra bens, tanto de titularidade pública como privada, que degradan de xeito moi grave a estética e a limpeza da nosa cidade. E que miren vostedes, este non é unha modificación calquera. 4 de cada 10 edificios da nosa cidade presentan sinaturas, frases ou grafitis. E mesmo no centro da nosa cidade, no pulmón turístico, no corazón do lecer dos coruñeses, este índice sube a 2 de cada 3 edificios. Deixamos nestes datos fora todo o mobiliario urbano. Esta situación de feísmo e mesmo de abandono contribúe de xeito innegable á sensación de que a cidade está sucia. Incluso agora, que por mor do plan de choque que está a piques de rematar as nosas beirarrúas, viais, parques e a mirande parte do mobiliario urbán lucen máis limpos, cando paseamos e camiñamos, a nosa vista está á altura das paredes. E é aí, precisamente, onde atopamos o problema. Problema para o cal todas as medidas que se foron implementando a toda agora resultaron de todo punto insuficientes. Pero este non é un problema só da nosa cidade.
Outras de todo o territorio español sofren a mesma situación e tamén elas puxéronse á procura de solucións. E nelas, precisamente, nos fixamos a hora de facer esta reforma. Xixón, Vitoria, Salamanca, Oviedo, Zaragoza, Burgos e un longo etcétera puxéronse mans á obra para rematar con grafitis, pintadas e sinaturas. E temos agora, ademais, unha oportunidade histórica para emprender esta reforma, que é precisamente a entrada en funcionamento do novo contrato de limpeza no día de hoxe. Esta reforma chega, pois, no mellor dos momentos, posto que nese contrato está contemplada a limpeza dos grafitis. Con esta reforma que sometemos á consideración deste pleno, estamos a dar pasos de xigante na limpeza integral da cidade. Non serán os últimos, pero sin uns moi importantes. Sometemos, pois, a este pleno esta aprobación inicial, agardando que teña o consenso, e polo de agora nada máis e moitas gracias, señora alcaldesa. Moitas gracias, señora Fontán. Polo BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Escomezo anunciando que o BNG non vai dificultar co seu sentido de voto a aprobación inicial da modificación desta ordenanza. Recoñecemos que a proliferación de pintadas e grafitis é un problema que afecta a imaxe da cidade e, por tanto, compre buscar solucións eficaces para tallalo, aprendendo de outras experiencias e axustándose ao marco legal. Pero, precisamente, partindo de outras experiencias, quixéramos facer algunhas consideracións. Por exemplo, partindo da experiencia de Pontevedra. En Pontevedra, os servizos municipais só actúan directamente na limpeza de pintadas e grafitis no casco vello, por entender que a protección do ornato das fachadas dos edificios que dan á vía pública forma parte da protección do patrimonio e da posta en valor dese conxunto monumental. No resto da cidade, os servizos municipais só actúan previa comunicación aos veciños cando se trata de pintadas inxuriosas ou ofensivas para as persoas. Pero, en cambio, cando un visita Pontevedra, pode comprobar que non hai un gran problema de proliferación de pintadas. E non o hai porque é unha cidade con rúas cheas de comercios, cun espazo urbano de calidade, unha cidade viva, orgullosa de si mesma, na que se fai moita vida de rúa e os peóns son os protagonistas da vida cidadá. E isto enlaza coa idea fundamental que queremos salientar. Na inmensa maioría dos casos, non son as pintadas as que provocan a degradación de barrios e rúas. É a degradación de barrios e rúas a que provoca a proliferación de pintadas. Se unha rúa está chea de baixos valeiros, de vivendas desocupadas, de edificios ruinosos, se por esa rúa apenas transita xente, esa rúa acaba chea de pintadas. E permítanme tamén unha segunda consideración. Non negamos que haxa que actuar ante comportamentos vandálicos ou incívicos, exixindo a reparación do dano causado ou adoptando medidas sancionadoras. Mais as pintadas e grafitis non deixan de ser unha canle de expresión. Algúnas pintadas convertíronse en auténticos símbolos. Bansky, un dos grandes artistas actuais, non deixa de ser un grafiteiro. Por tanto, unha das formas de loitar contra a proliferación de grafitis e o seu impacto negativo é a dignificación desa forma de expresión, canalizándoa hacia ámbitos que, en vez de afear fachadas ou deteriorar o mobiliario urbano, contribúa a posta en valor de espazos urbanos. Para iso hai que canalizar esta forma de expresión, por exemplo, organizando festivais de arte urbana, dotar os artistas urbanos de espazos no que poidan desenvolver a súa creatividade. Na Coruña houve experiencias nese sentido que compre consolidar e ampliar. Hai experiencias moi interesantes en cidades como Barcelona ou Zaragoza, e tamén hai experiencias das que aprender sen ir tan lonxe en vilas como Carballo. Derrubando muros con pintura é unha iniciativa que convertiu
A Carballo nun auténtico museo ao ar libre, cheo de murais de arte urbana, unha iniciativa que ademais procurou unha solución ao impacto visual brutal que tiña en Carballo a proliferación de medianeiras en Mazás sen acabar de urbanizar, herdadas dun modelo de crecemento desordenado e depredador. E hai un dato revelador: en Carballo ninguén fai pintadas nos murais. Por iso, aínda que non negamos a necesidade de actuar ante a proliferación de pintadas, é necesario tamén promover estas alternativas. E, sobre todo, é importante abordar o problema de fondo, a destrucción do noso pequeno comercio e a degradación que sofren moitos barrios e rúas na nosa cidade. E xa por último, permítanme unha última consideración. Os problemas de limpeza non se esgotan na proliferación de pintadas. É un problema de limpeza o estado de moitos contedores de cartón e de vidro, desbordados pola tardanza en baleiralos, algo que ademais non contribúe a que os cidadáns se mentalicen de importancia de reciclar, o mesmo que habería dicir do estado de algún punto limpo nesta cidade, da necesidade de dispor de máis contedores de aceite doméstico e de dotar de máis recursos as entidades que se encargan da súa reciclaxe, do estado de moitos soares en estado de abandono e que son un foco de sucidade, da existencia de vertedoiros incontrolados e das innumerables queixas de asociacións e veciños pola sucidade e estado de abandono de rúas e parques nesta cidade. Mais, en calquer caso, e como dixemos ao principio, non imos dificultar con noso sentido de voto esta aprobación inicial e, por iso, anuncio a abstención do Grupo Municipal do BNG. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. A Marea Atlántica vaise a abster na aprobación inicial desta ordenanza por varios motivos. En primeiro lugar, as dúbidas da intervención xeral do Concello a hora de aplicar recursos municipais a tarefas que deben ser xestionadas por privados, neste caso os propios infractores, por ter desistido da ordenanza que xa estaba aprobada inicialmente no pasado mandato e que precisamente tentaba abordar ese debate dos recursos municipais destinados a tarefas privadas, porque se evita o trámite de consulta pública á cidadanía, aínda que se vai actuar nas súas propiedades, porque, unha vez máis, se trae a pleno un asunto que temos que votar todos e todas sen que medien ningún tipo de diálogo e negociación, senón máis ben unha convocatoria da Comisión Informativa de Medio Ambiente de urxencia, como sempre, onde se presentan pois xa a ordenanza modificada e aprobada en Xunta de Goberno. Tamén nos parece significativo que da actual versión da ordenanza se elimina completamente todo o que ten que ver con arte urbana e con medidas, digamos, máis propositivas e creativas que sancionadoras. Concordamos con que as pintadas vandálicas efectivamente son un problema na cidade, compre actuar, non concordamos polo xeito no que se está facendo, que unha vez máis consiste en coller atallos que a nos espertan certas dúbidas. É positiva a iniciativa e non a imos bloquear, pero non concordamos con este xeito de operar. Con todo, sí que me gustaría facer unha reflexión máis global sobre o labor da Consellería de Medio Ambiente neste ano e medio de mandato. En todo este tempo, case 18 meses, a Consellería de Medio Ambiente do Partido Socialista impulsou dúas iniciativas. Unha delas foi o Plan de Choque de Limpeza, un plan de choque con moito ruido e poucas noces e algúns traballadores axeonllados quitando o musgo do Castelo de San Antón e da zona do Parrote, que debe ser unha actividade altamente necesaria en tempos de pandemia. E a segunda iniciativa é a modificación de ordenanza que se aproba hoxe. Creo que con isto hai que certificar a defunción absoluta das políticas medioambientais no Concello da Coruña, aquelas que o que teñen que facer é preparar a cidade ante un cambio climático que xa está aquí, aforrar recursos, diminuir o impacto das nosas actividades no medio ambiente, protexer a biodiversidade e acadar un desenvolvemento sostible entre o medio ambiente e a economía. Cero ideas, cero propostas e nulo interese por parte do Goberno local.
O único que sae adiante é colleita automática do sementado durante o mandato anterior, empezando polo novo contrato de limpeza que entra en vigor hoxe según as fontes municipais. Poderíamos seguir co plan de prevención de incendios, tamén se le trouxo a pleno por un automatismo, simplemente seguindo a inercia dos trámites anteriores, o plan CAMGAL de protección da Ribeira do Mar, a declaración de 2 espacios protegidos nas Illas de San Pedro e na Torre de Hércules e poderíamos seguir con un etcétera. Non se cumpren os acordos de investidura no que ten que ver con políticas medioambientais e podemos falar dos bosques da Coruña e o cinturón verde perimetral, podemos continuar coa empresa municipal de enerxía que ten que operar con enerxía 100% renovable ou coa propia licitación da planta de Nostián. Tampouco se cumplen os acordos orzamentarios de 2020 en materia de medio ambiente, pero é que nin o primeiro deles, nin o mapa das enerxías renovables, nin a prospección de emprego no sector, nin a oficina de enerxía, nin a expansión do arborado, nin o plan de infraestructura verde, nin a restauración do río de Quintas, nin a ampliación das hortas na Agra do Orzán, Monte Alto e Palavea, nin as bonificacións fiscais aos composteiros, nin a retirada de plantas invasoras máis alá dos convenios que xa estaban postos en marcha en anos anteriores, nin a mellora da calidade das augas a través das obras do túnel de Riazor, que se deu de baixa no último modificativo. A única aportación do novo goberno ás políticas de sustentabilidade son os proxectos de peonalizacións que nós efectivamente saudamos, celebramos, pero que se ven eclipsados por unha volta do urbanismo máis anacrónico polo seu desmedido impacto ambiental, que é o urbanismo do pelotazo. Eu non estou dicindo isto con ánimo de confrontación. Creo que se me coñecen saberán que estou falando dende un sentimento de tristura polo retroceso e de preocupación por ver que o Goberno da Coruña non asume o rol que teñen os gobernos locais e as cidades na loita contra a emerxencia climática, aínda que non son eu a que o di ou está dicindo a grito pelado a comunidade científica internacional. Eu non quero falar dende a confrontación, sí que quero poñerme a disposición do que a concelleira poda necesitar precisamente para darlle un xiro a isto e entender que protexer o medio ambiente vai ser a protexer a calidade de vida da cidadanía e impulsar un modelo económico de futuro. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García, polo Grupo Popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Un momento, que se me estropeou aquí. Xa, adiante. Moitas gracias, señora alcaldesa. A Coruña segue sucia. É certo, señora Rei e señora Fontán, que moito que lles deixaron por limpar. Pero dixo hai xa 16 meses e a Coruña segue sucia e abandonada. A historia recente da falta de limpeza e mantemento na nosa cidade é ben coñecida, aínda así non está de máis facer un breve repaso porque, como en todo culebrón que se precie, é fácil perder o fío. Todo comeza no pasado mandato, cando só o Partido Popular vía o mesmo que vía toda a veciñanza. A nosa cidade estaba sucia e abandonada. Bueno, sendo xustos, tamén o vía así a OCU, que nos situou entre as cidades máis sucias de todo o país, sendo ademais a que máis empeorou a súa nota neses 4 anos. Por eso, nós fomos os primeiros en comprometer no noso proxecto de cidade co que gañamos as eleccións un plan de recuperación integral do espazo público que incluía un verdadeiro plan de choque. Ollo, non confundir co tamén chamado plan de choque que se está a levar a cabo na nosa cidade e do que logo falarei. Por certo, en campaña electoral xa todos vían a cidade sucia. Bueno, sendo xustos todos, menos o daquel alcalde, o señor Ferreiro. Logo das eleccións, a limpeza convértese en prioridade para o goberno local. Mesmo podemos ler titulares locais como que Inés Rei prioriza o plan urxente de limpeza de cara ao turismo estival. Ollo, de novo. Aquí hai que facer outra pausa explicativa. O verán ao que se refería a nosa alcaldesa era o verán de 2019, non ao verán que acaba de rematar hai uns días. Por suposto, non houve plan, nin urxente, nin de limpeza. Tal é así que nun novo xiro dos acontecementos no outono a cidade xa está sucia mesmo para a Marea Atlántica, que vota a favor dunha moción do PP para exixir o plan de limpeza. Coincidirán conmigo en que xa tiña que estar sucia a cidade. E ao fin, o pasado mes, só 458 días despois da súa toma de posesión, e só con 2 veráns de retraso, o Goberno municipal pon en marcha un presunto plan de limpeza que non exento de certo sentido de humor que é xusto recoñecer, seguen a denominar de choque. Un plan que artellan a través dun convenio coa Deputación que xa foi obxecto de debate neste pleno,
coa COVID-19 como máis que probable coartada, porque a tramitación dese convenio iniciouse en outubro de 2019, sen acreditar unha maior eficiencia, un plan que ten por xeto traballos que en condicións de normalidade son os que habería que exixirlle ás adxudicatarias dos contratos do Servizo de Limpeza Viaria e Recollida de Lixo. Un plan que non é máis que un parche no que se leva gastado nun mes a metade do importe dese convenio sen que a veciñanza sexa capaz de determinar se o plan xa pasou polo seu barrio ou non. En resumo, con ou sen plan, basuras sen recoller porque as averías nos camións ás veces impiden que se cheguen a completar a metade das rutas, suciedade nas rúas porque as barredoras e as baldeadoras operativas tampouco chegan a metade, contenedores de cartón desbordados un día sí e outro tamén. Esa segue a ser a nosa realidade. Elixan vostedes o barrio que queiran, a percepción e as queixas son xeralizadas. En este escenario, traen hoxe para a súa aprobación inicial unha modificación puntual da Ordenanza de Xestión de Residuos Municipais e Limpeza a través da engádega dun artigo 74 bis que habilitará ao Concello para efectuar traballos de limpeza de pintadas e grafitis en elementos privados que linden co espazo público. Señora Fontán, vostedes queren librar a guerra contra a sociedade armados con tirachinas. Non estamos en contra desta modificación, pero sí estamos insatisfeitos. A Coruña precisa de algo máis que un mal corta e pega de ordenanzas de outras cidades. A Coruña necesita ambición. Miren, vincula vostede esta modificación coa entrada en vigor do novo contrato de limpeza viaria, pero son vostedes conscientes que este contrato, por obra e gracia dos pregos redactados pola Marea, conta a tal fin con un único operario en turno de mañana en lugar dos 4 operarios do contrato anterior que xa non daban feito? Señora Rei e señora Fontán, hai hoxe exactamente 2 anos que os veciños da Cidade Vella botáronse á rúa a eliminar coas súas propias mans as pintadas do seu barrio nos que o Concello xa podía, por certo, actuar. Isto non pode volver a ocorrer. Pero se a veciñanza foi quen de facer isto sen apoio municipal, imaginen se o Concello dá exemplo e incentiva este desexo da veciñanza de ver a cidade limpa. Por exemplo, a través dunha liña de subvencións en convocatoria aberta todo o ano para poder apoiar esa iniciativa privada na eliminación das pintadas. Non se conformen cun único artigo nunha ordenanza. Acudan unha vez máis ao noso proxecto de cidade, copien como tantas outras veces as nosas propostas, aborden un verdadeiro plan de recuperación do espazo público, ese que xa se acordou neste pleno en outubro do ano pasado, ese que mesmo apoiou a Marea, que inclúa todos os barrios da cidade, que actúe sobre todos os elementos e servizos que conforman o espazo público, que dispoña dunha brigada de mantemento integral que actúe de xeito conxunto, de xeito intenso e coordinadamente sobre unha mesma zona, unha brigada dispoñible 24 horas ao día, 365 días ao ano, unha brigada que opere en todos os barrios e en todos os elementos e servizos do espazo público. Un mangueirazo, aínda que sexa presión, non é suficiente na actual situación. Acorden coas distintas concesionarias o reforzo dos traballos ordinarios, de forma intensiva, de forma urxente. E no tocante ao tema que hoxe debatemos, elaboren unha estrategia para prevenir, evitar e eliminar as pintadas. Inclúan campañas de sensibilización en centros educativos, formación en arte urbano, selección de espazos para grafiteiros e contratos para a realización de murales. Eso é combatir as pintadas e ter ambición de cidade. E remato. Insisto, Eso sí sería combatir esta problemática que é grave, pero que non soluciona por sí mesma o problema que temos coa falta de mantemento e de limpeza na Coruña. Pese a todo isto, nós estamos dispostos a darlle o noso apoio, a confiar en que isto sexa o principio dun camiño longo que hai que percorrer. Pero tamén lles pedimos que non se queden aquí, que sexan ambiciosos. A cidade o merece e aí contarán sempre con o noso apoio. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Pecha a quenda, señora Fontán. Sí, gracias, alcaldesa. Señor Jorquera, efectivamente, o plan de Pontevedra fai fincapé no casco vello. É un bo exemplo dun plan de limpeza. Eu estou moi de acordo no contido de todo o que vostede propón, tan de acordo que nos temos dende fai tempo e estamos reforzando e reeditando un plan de educación ambiental para os institutos, para os rapaces. Estamos buscando espazos dentro da cidade para darlle saída a eses canles de expresión ao que vostede facía alusión. E, dende logo, estamos totalmente de acordo en que temos un problema que vai máis alá dunhos grafitis.
efectivamente, que estamos neste intre reforzando os servizos tanto de recollida, por exemplo, de cartón ou de recollida de enseres, pero aínda así, e concordo tamén con vostede, estamos a traballar neste intre nun plan integral de campaña e sensibilización con ocasión da posta en marcha de todos os contratos, nós si agora neste intre todos os contratos, recollida, containerización e limpeza, esperamos que dentro de pouco tempo tamén o de tratamento de residuos, e contribuirán de xeito claro e específico a que esa sensación de abandono e suciedade, polo menos polo que atinxe a parte de medio ambiente, vaise solucionar nunha parte importante. Evidentemente, hai un abandono que ven de moitos anos desta cidade e na que este goberno está traballando. Os plans que está desenrolando o compañeiro en concreto de urbanismo e infraestructuras van nese senso. Xuntos, este goberno en todas as áreas levaremos a cabo esa reforma, ese adecentamento para que a nosa cidade brille como sempre brillou fai uns cantos anos e que nos pensamos que é quen de recuperar. Agradezolle, en todo caso, a súa exposición construtiva, como a sempre. Recollo todas as suxestións que me acaba de facer e seguiremos falando de mellorar esta situación. Señores da Marea, señora García, que quere que lle diga? Parece case que viñen aquí a examinarme con vostede despois de 15 meses de algo que vostede non foi capaz de facer en 4 anos. Mire, efectivamente estamos agora a adxudicar contratos, limpeza, containerización, recollida, que non fixemos nós. Porque se fixéramos nós, lle podo asegurar a vostede que non serían así no seu contido. Non serían así, porque nós temos outra filosofía. Nós temos unha filosofía do século XXI. Melloraríamos bastante o sistema que vamos a poñer nas rúas. Pero, aínda así, estamos a falar que as empresas xa concesionarias e seguiremos a facer para mellorar o servizo que van a poñer nas rúas. Esa é a nosa obriga. Estamos recollendo e mellorando o que vostedes sementaron. E me gustaría, de verdade, que nos fixemos, eu, de verdade, señora García, he dito desde o afecto, non entendo isto de cada vez que vimos o pleno e que nos fixemos, se tanto fixeron, non sei por que hoxe nos temos tanto por facer todavía. E que non acabo de entender, de verdade, esa obsesión polo que fixeron. De función das políticas medioambientais, mire, falar do medio ambiente a veces non vende o suficiente de cara a fora, pero lle podo garantir, e vostede debería o saber, porque foi concelleira 4 anos, que no meu servicio, no Servicio de Medio Ambiente, trabállase arreo en políticas de eficiencia enerxética, de calidade medioambiental, de índices de carbono. Estamos día a día de infraestructura, de iso que vostede deu en falar en infraestructura verde, que nos falamos de espazos naturais. Vostedes deixaron todo por facer, tan por facer deixaron que esta modificación que nos trouxemos hoxe aquí, vostedes non foron quen de rematala. Presentárona a un pleno en xaneiro de 2019 e ali quedou. Non sei se que o mellor a prioridade de vostedes eran as eleccións que estaban á porta máis que a limpeza. Polo tanto, non me requira a min o que vostede non foi capaz de rematar en 4 anos. Hoxe traémola aquí. Agradezo todo o seu interese no desenrolo do traballo que se fai dende Medio Ambiente e, por suposto, teña moi seguro que en todo aquilo en que eu teña dúbidas en que vostedes poidan aportar, esta concelleira non vai ter a máis mínimo problema en facerse con todas as súas suxestións, como lle acabo de ofrecer, como non pode ser outro xeito, ao grupo do Partido do BNG. Señor Rodríguez, agradezo, antes que nada, o apoio coherente, por suposto, ca posición que veñe mantendo a alcaldesa de demanda de mellora da cidade, e todo o que vostede propón e que acabo de decir sucintamente, irémolo poñendo en marcha durante os vindeiros meses. Gracias polo apoio e pola abstención para poder sacar adiante esta
esta modificación. Moitas grazas, señora Fontán. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor da aprobación inicial. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobado. Asunto número 4, señor secretario. Si tomas de coñecemento, ter coñecemento do seguinte decreto da Alcaldía, decreto da Alcaldía 6081/2020, do 10 de setembro de 2020, que derroga expresamente o decreto da Alcaldía 4722/2020, do 21 de xullo, sobre requirimentos das solicitudes de licenzas ou autorizacións, comunicacións previas e declaracións responsables relativas ao uso privativo ou aproveitamento especial de bens no dominio público en todo o termo municipal da Coruña. Logo, ter coñecemento así mesmo das resolucións da Xunta de Goberno Local desde a número 10.906 de 7 de setembro de 2020 a número 11.828 do 27 de setembro de 2020 e dos decretos da Alcaldía desde o número 5.812 de 7 de setembro de 2020 ao número 6.310 de 25 de setembro de 2020, en complemento do previsto no artigo 124.4.h da Lei 7/1975 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, a dación de conta para a toma de coñecemento da antedita inclúe os decretos dictados pola Alcaldía relacionados coa crise provocada pola COVID-19. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Moi ben, moitas grazas. Pasamos xa, polo tanto, na parte non resolutiva ao debate das mocións. En primeiro lugar, se debatirá conxuntamente unha moción presentada polos grupos municipais do Bloque Nacionalista Galego e a Marea Atlántica, moción a cal non constan enmendas presentadas. Como saben, tratándose dunha emenda conxunta, o tempo será de 4 minutos para cada grupo, e no resto será de 3, que é o tempo estipulado habitualmente. Comeza a señora Beira polo Bloque Nacionalista Galego. En urbanismo, non facer nada non é unha opción. Así defendía a alcaldesa o proxecto das percebeiras. E é certo que en urbanismo non facer nada non é unha opción, mas o urbanismo é moito máis que edificar. O urbanismo é planificar, planificar de acordo cos tempos e mirando cara ao futuro. Así tamén nos deixaba esa ensinanza Albalat a quen acabamos de nomear fillo predilecto. E o Plan Especial de Lavañou, coñecido popularmente como o das percebeiras, non é un plan de acordo cos tempos nin que mire cara ao futuro. Mais ben responde a un urbanismo carca, doutra época en que parecía que os gobernantes da cidade e os promotores inmobiliarios lles atacaba unha sorte de horror vacui e non podía quedar na Coruña nin un só espazo sen construcións. Un modelo de cidade diametralmente oposto ao que defendemos desde o Bloque Nacionalista Galego, mas tamén ao que sobre o papel debera aspirar a cidade da Coruña. A pandemia amosounos a peor das caras e a peor das consecuencias dun modelo de desenvolvemento económico e territorial salvaxe e depredador co noso planeta. Amosounos as consecuencias de vivir en núcleos de poboación densos. O resultado, taxas de contaxio máis elevadas. E amosounos tamén as ganas e o déficit de espazos para o lecer, para camiñar e para respirar. Densificar a cidade no borde do mar con este plan supón a destrución dunha zona verde cunha riqueza de flora e fauna clamorosamente imprecisa no documento de avaliación ambiental estratégica, un atentado contra a paisaxe, o incumprimento das normas de aplicación directa que son de rango superior ao propio Pexón, o incumprimento da protección da vista da Torre de Hércules establecida na ficha do Pexón. Este plan ningunea todas as estrategias contra o cambio climático da cidade da Coruña, a Estrategia Integrada de Desenvolvemento Urbano Sustentável, EIDUS, e os propios Obxectivos de Desenvolvemento Sustentável asumidos polo Estado español. Todos estes plans indican, sobre o papel, que a cidade debe camiñar cara a un urbanismo que a faga resiliente aos efectos do cambio climático, cara a aumentar as zonas verdes, protexer o borde do mar ou diminuir os ruídos e mellorar a calidade do aire. A Estrategia de Adaptación ao Cambio Climático da Costa Española, aprobada pola Dirección Xeral de Sustentabilidade
da costa e do mar sinala: os plans urbanísticos deben ter en conta as proxeccións de cambio climático á hora de asignar os terreos cualificacións que permitan a acumulacións de cidadáns en zonas de risco ameazadas pola suba do nivel do mar e os fenómenos meteorolóxicos extremos. Para evitar danos a persoas e bens, deberían evitarse as construcións próximas ao dominio público marítimo terrestre, sobre todo de vivendas tanto permanentes como estacionais. Documentos e ideas moi bonitos, verdade? O papel terma de todo, mas cando hai que ser valentes e aplicalos, que temos? Un plan no que queremos levar cara ao borde do mar, facendo desaparecer unha zona verde arredor de 1000 persoas, co correspondente parque automobilístico para o cal se prevén máis de 1.200 prazas de aparcamento, sen prever ningún reforzamento do transporte público, afondando nun modelo de mobilidade para a zona en base ao vehículo privado, levando, pois, máis ruído e máis contaminación cara ao borde marítimo. O desenvolvemento do Plan Especial de Labañou, que nos consideramos, ademais, extemporáneo, xa que se formula fora dos prazos establecidos nas normas urbanísticas do PEXOM, que son 4 anos desde a aprobación do Plan Xeral, non se xustifica. A cidade da Coruña ten hoxe menos habitantes que en 2013 e a variación no censo dos últimos 10 anos indica unha variación pequenísima que só se cumpriu, ademais, co 5% da previsión de construción de vivendas recollidas no PEXOM. E se do que se trata é de colmatar a cidade, como ten dito en moitas ocasións o concelleiro de Urbanismo, o borde litoral non é o único solo dispoñíbel da cidade. Temos Xuxán por rematar de desenvolver. Temos a cidade inzada de esqueletes de edificios sen rematar, soares baleiros, edificios ruinosos ou en estado de abandono que son un auténtico problema. Afondemos aí. Nos, desde logo, xa nos manifestamos en contra deste plan e apoiamos as veciñas e os veciños, por iso asinamos esta moción que nos propuxeron, que procuran a retirada deste plan con todas as súas consecuencias para recualificar os terreos e destinalos como zonas verdes e dotacionais. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, vou a intentar complementar a intervención da señora Beira, porque a verdade é que estamos completamente de acordo co que plantexa. Nos, lóxicamente, apoiamos totalmente esta moción presentada pola Asociación de Veciños, porque entendemos que non é preciso nen axeitado construir edificios de vivendas no borde litoral da cidade. Argumentos xa os expuxo a señora Beira, pero, bueno, eu creo que son contundentes. Por un lado, efectivamente, as previsións cerradas do Plan Xeral de Ordenación Municipal, do que xa falei en multitude de ocasións neste pleno no pasado, unhas previsións absolutamente desmesuradas e que non se adecúan á realidade da cidade, que prácticamente non creceu nos últimos 12 anos, cando PEXOM plantexaba que chegara a máis de 300.000 habitantes. Como dixo a señora Beira, nin sequera o 5% das vivendas plantexadas polo Plan Xeral teñen chegado a edificarse nos últimos anos. Cando, ademais, hai solo vacante nesta cidade, porque, efectivamente, temos solo vacante tanto no Cimatio como en Someso, e, por outro lado, pensamos que, en calqueira caso, o obxectivo debería de ser o de regenerar a cidade xa consolidada e non edificar novos edificios, especialmente en zonas tan sensibles como a que estamos a falar. E, ademais, por outro lado, tamén pensamos que o obxectivo debería de ser políticas dirixidas a facilitar o acceso a vivenda en aluguer, non especialmente. Este é o primeiro argumento. O segundo, efectivamente, é que sí entendemos que son necesarios dotacións, espazos libres e zonas verdes, nunha cidade que está moi por debaixo do ratio marcado pola Organización Mundial da Saúde de 15 metros cuadrados por habitante. Nos entendemos que eso sí é necesario e que para eso podería servir o solar de Percebeiras. E, ademais, o gran argumento, outros grandes argumentos, é que, ademais, a ordenación que se plantexa é absolutamente incompatible coa protección da paisaxe e coas normas de aplicación directa que marcan tanto a Lei do Solo como a Lei de Costas. Isto é o que ten que ver con Percebeiras, pero entendemos que a cuestión de Percebeiras se enmarca dentro dun problema máis amplio que hai na cidade e é o da protección xeral do borde litoral. Eu creo que é un exemplo moi simbólico, pero entendemos que debería de servirnos para poder abordar
o que ten que ser a protección do borde litoral no seu conxunto, e estou falando de multitude de desenvolvementos moi densos que afectan ao borde litoral, dende o Portiño, as Xubias, pasando pola Maestranza, pola Agra de San Amaro e, por suposto, o Porto, non? Que é un tema no que traballamos moito pasado mandato, ben o saben, e que, sobre o que estamos agora mesmo alertas sobre cal pode ser a folla de ruta que este goberno tome, non? Porque, a verdade é que o de Percebeiras nos fai saltar de alguma maneira as alarmas. E esta cuestión sobre o borde litoral, desa loita e protección do borde litoral, eu quero evidenciar que vostedes teñen unha situación moito máis favorable da que tiñamos nós, como noutras tantas cuestións, para abordala e para facelo, non? Porque eu creo que sentamos moitas das bases e cambiamos moitas das dinámicas que había previstas para o borde litoral no pasado mandato. Nos atopamos con un pexón co que non estábamos en absoluto de acordo, xa o evidenciei, e aínda así conseguimos que ningún deses desenvolvementos inadecuados se levara a cabo, incluso cambiando a folla de ruta daqueles máis importantes como é o do Porto. E na cuestión das percebeiras, eu creo que hai que evidenciar tamén de que o procedimento ou os pasos administrativos dados no pasado mandato e que figuran no expediente favorecen a posición do Concello para que aborde unha modificación de planeamento, porque efectivamente ter chegado a caducar o procedimento por incumplimento dos propios propietarios, dos propios xestores do suelo, pois é unha baza importante que este goberno debería de poder aproveitar, non? E isto sin falar do histórico, xa estou rematando, de Percebeiras, do que hai que ser moi conscientes. Cando pensamos que no 1985 en Percebeiras o que se plantexaba era eminentemente suelo para esquivamento escolar docente e nestos 25 anos se chegan a plantexar casi hasta 60.000 metros cuadrados de edificación residencial e terciaria, pois nos damos conta de que as decisións que se tomaron non foron as adecuadas. E, por outro lado, tamén somos conscientes de que os distintos propietarios, si dos cales incluso estou falando de fondos de investimento, que son os que xestionan agora ese suelo e non promotores tradicionais desta cidade, non cumpliron os seus deberes de urbanización. Tiveron 25 anos esos propietarios para executar os seus deberes de urbanización e non o fixeron e a parcela actualmente está na mesma situación rústica que estaba históricamente. Eso é un argumento moi sólido que podría ter este goberno para abordar unha modificación e con isto remato que lles instamos a incoar. Nos creemos que é necesario que o goberno actual aborde unha modificación para protexer o borde litoral desta cidade no seu conxunto e contan con algo moi importante para facelo que nós non tiñamos e é unha maioría no pleno. Grazas. Moitas grazas, señor Varela. Polo Partido Popular, señor Deus, adiante. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bos días a todos os compañeiros, a prensa, funcionarios e a todos os que nos siguen por streaming. Debatemos esta moción sobre a tramitación para o desenvolvemento do Plan Especial de Lamañou, que figura no actual Plan Xeral. Os instrumentos de ordenación, este caso teñen por obxecto a regulación urbanística do Chan, conforme a legislación en vigor. As condicións xerais destes plans especiais recóñense nas correspondentes fichas do Plan Xeral. Estas fichas incorporan como determinacións obrigatorias a delimitación do ámbito, os obxectivos, as condicións de ordenación, as previsións de dotacións públicas e as condicións de xestión e execución. Todo iso sin perxuízo da capacidade de modificar as determinacións do plan dentro dos límites da Lei do Solo de Galicia. Ata aquí referimos ao marco normativo no que todos nos debemos mover. Agora podemos entrar no campo dos desexos, dos gustos ou das preferencias, pero todos estes aspectos nada teñen que ver coa aplicación da normativa vixente. Cando a Marea e o BNG utilizan termos como intereses privados, pelotazo, especulación urbanística, modelo depredador, etc., referíndose ao desenvolvemento dun instrumento de planeamento incluído no Plan Xeral, non podemos máis que escoitalos con perplexidade. E cando din que a Coruña ten menos habitantes que no ano 2013 ou que a construción de vivendas no período do seu goberno medrou pouco, eu pregúntome, e que fixeron vostedes? Eu voulle dicir, durante o seu mandato, o que fixeron foi paralizar por completo a concesión de licencias, reducindo ao mínimo histórico o número destas, reducindo por conseguinte tamén o investimento na cidade e, por tanto, privando os coruñeses de miles de postos de traballo. Ao mesmo tempo que descendía a actividade na construción na cidade, crecía exponencialmente nos concellos limítrofes. Efectivamente, en urbanismo
Non facer nada non é bo, pero foi a súa acción. O curioso sempre que expoñen estes temas é que sempre foron dando os pasos no mandato anterior, pero esos pasos, polo visto, nunca conducen a ningures. Pensaron algunha vez en serio no dano económico e nos postos de traballo non creados co que castigaron esta cidade? Valoraron algunha vez as oportunidades perdidas para empresas e autónomos por mor da súa política de parálise? Pero o que máis chama a atención, señores e señoras da Marea, é o que agora piden nesta moción, servíndose ademais dos veciños aos que vostedes agora contanlles unha historia que non lles contaron cando foron goberno. Expresan a súa disconformidade co plan especial, piden a súa suspensión de licencias no ámbito e a modificación do plan xeral para destinalo a espazos libres e zona verde pública. E quedan tan anchos. Sembrando, como sempre, inseguridade xurídica para todos os axentes. Tiveron vostedes a posibilidade de facelo nos 4 anos de mandato e, como tantas outras cousas, como lle dixen antes, tampouco o fixeron. Tiveron o expediente metido nun caixón. Non souberon facelo ou é que non é tan fácil? E piden agora e contanlle aos vecinos aquilo que a vostedes interesalles. Señoras e señoras do actual Goberno Municipal, estamos a debater esta moción sobre un asunto do cal descoñecemos os pormenores que lles levou a tramitalo, ni tampouco cales foron os motivos que lles levou a considerar que esta solución é a máis adecuada sobre outras, porque solucións e propostas existiron xa con anterioridade a este plan xeral. Vostedes actúan nestas tramitacións como se gobernasen con maioría amplia neste pleno, e a realidade é que se atopan en clara minoría. E a súa actitude tampouco responde a ese tan ansiado mandato do diálogo. Ao noso grupo, polo menos, non se dirixieron e polo que se ve aos seus socios, tampouco. O noso grupo non se vai a converter nos seus salvavidas cando as tempestades fan zozobrar a nave do seu pacto a coruñesa. Este mandato xa cumpriu case ano e medio desde que comenzou. Xa se fixeron vostedes maiores e, polo tanto, han de elixir, de decidir que queren facer con esta cidade. Volver a asumila na parálise ou poñela en marcha para situala onde se merece. O que non poden vostedes é seguir de costas a realidade, pois esta adoita ser moi tozuda. Por esta razón que enumerei, por la falta de diálogo unha vez máis, e porque o expediente atópase na Xunta pendente do informe técnico sobre o impacto ambiental da proposta, a nosa posición será a da abstención nesta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Señor Díaz Villoslada. Sí, grazas, señora alcaldesa. E despois desta certa catarse urbanística e con certas dosis de victimismo, eu creo que temos que poñer algúns puntos sobre algunha das íes, non? E como den día a propia exposición de motivos da moción, estamos aínda no inicio do trámite ambiental perante a Xunta de Galicia en relación con esta proposta de plan especial para as percebeiras e con un período de información pública aínda aberto hasta o vindeiro 26 de setembro. Como ben sabemos ou deberíamos de saber ou de lembrar, as disposicións do planeamento urbanístico deben de observarse tanto polos particulares e axentes privados como por parte dos poderes públicos. E as determinacións do vixente Plan Xeral de 2013, aínda que iniciado en 2009, tamén deben de aplicarse pola nosa parte, a risco de incurrir en procesos indesesables, evidentemente, de responsabilidades patrimoniais. Por iso, o Goberno Municipal, no inicio deste trámite ambiental do proxecto de plan especial Labañou M18, está a dar cumprimento aos parámetros urbanísticos dispostos polo vixente planeamento urbanístico, a expensas, por suposto, da avaliación ambiental que acorde a Xunta de Galicia e das alegacións que recibamos na actual fase de exposición pública. Porque non estamos ante unha folla en branco e virxe do solo das percebeiras. Estamos nun ámbito integrado na contorna urbana, cuxo desenvolvemento ten tamén que dar servicio ao resto dos ámbitos colindantes. Estamos ante un solo privado que ten que desenvolverse conforme ao plan xeral, que, como todos sabemos, pasou por diferentes etapas. Etapas nas que todos os partidos políticos presentes nesta corporación, presentes nesta pleno, tivemos ocasión de gobernar ou de cogobernar. Eu preguntaríalle, señor Varela, por que ante todas estas soflamas urbanísticas o goberno anterior non iniciou a modificación do plan xeral neste ámbito? É unha pregunta fácil de responder.
A moción que hoxe debatimos non a podemos apoiar, evidentemente, xa que en definitiva o que ven é a solicitar que o Goberno municipal revoque as actuacións que aínda temos iniciadas en materia para primeiro trámite ambiental. Pero debemos de clarificar certos datos perante algunhas informacións parciais ou meras desinformacións. Como recordaba o señor Varela, o Plan Xeral de 1998 establecía 78.000 metros cadrados de edificabilidade. O Plan Xeral vixente está a establecer un máximo de 60.000 metros cadrados. A proposta, aínda para inicio de trámite ambiental, redúcese en 5.000 metros cadrados. Por certo, señor Varela, que son as negociacións que vostedes estaban levando a cabo coa Comisión Xestora das Percebeiras durante o pasado mandato. O 40% asígnase a vivendas de protección oficial, é dicir, 148 respecto das 371 vivendas. Por certo, hai casi, lembremos, 3.000 persoas en lista de espera como demandantes de vivenda de protección oficial. E lembremos, nós, e o dixemos desde o principio do mandato, queremos promover en torno a 1.300, 1.400 vivendas de protección oficial no ámbito dos solos disponibles en ámbitos consolidados. En zonas verdes, este plan especial representa 22.000 metros cuadrados, é dicir, casi o 50% do ámbito de actuación dos que son 43.000 metros cuadrados. Parque de Europa ten 16.000 metros cuadrados ou Paseo das Pontes ten 22.000 metros cuadrados. Por certo, zonas verdes máis equipamentos máis viais implican que 3/4 partes deste ámbito de actuación son de uso público. E, evidentemente, a proposta con 5 alternativas que son as sometidas a estudio ambiental son, en canto a alturas, a que menos representa respecto dos procesos levados adiante en momentos anteriores. Por certo, tamén, que o Instituto de Estudios do Territorio, no informe desfavorable que a Xunta emitira no anterior trámite ambiental, sinala que se entende que son importantes as condicións de deseño dos espacios públicos, falando deste ámbito, na medida en que son elementos texturais da paisaxe urbana, considerando positivo para a calidade paisaxística a proposta con amplias zonas verdes que reducen a presencia de vehículos en superficie. E di a continuación, concluindo que o plan especial producirá un efecto significativo sobre a paisaxe, efectivamente, dada a situación e as características de ordenación, se ben se trata dunha actuación propia das contornas urbanas. Por certo, en materia de protección do borde litoral, señor Varela, non me consta que durante o pasado mandato se iniciara ningún proceso de modificación do planeamento para levar adiante ningunha actuación de protección de borde litoral, que nós sí que iniciaremos tanto no ámbito do Portiño como no ámbito das Subias na beira da ría do Burgo. E remato, señora alcaldesa, recitamos, polo tanto, como decía, que antes de tomar novas decisións debemos atender a tramitación ambiental solicitada perante a Xunta de Galicia. Por iso temos que rexeitar esta moción. E estas informes ambientais que recibamos da Xunta de Galicia, máis as alegacións que recibamos, nos permitirá, no seu caso, mellorar, corrixir ou reformular o proxecto de plan especial para Agra das Percebeiras. Traballaremos con diálogo, traballaremos, sí, pero con firmeza. Traballaremos con firmeza, pero sí, tamén con diálogo. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos á votación desta moción sobre a que non existen enmendas. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Abstencións. Queda rexeitada. Segunda moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a Casa Cornide. Señor Jorquera, 3 minutos. Moitas grazas. Perdón, aí a esta... Si poden sair. Por aí. Sí, por aí. Hai unha enmenda do Partido Socialista a esta moción. Sí, a teño. Adiante, señor Jorquera. Moitas grazas. A moción que agora debatimos, quero aclarar en primeiro lugar que, aínda que a vehiculice, aínda que lle dea curso o Grupo Municipal do BNG, está promovida por Defensa do Común e distintas forzas políticas, entidades veciñais e organizacións cívicas e sociais. E entrando xa en materia, no primeiro pleno ordinario desta corporación, celebrado o 12 de setembro de 2019, aprobouse unha moción do BNG na que se instaba o Goberno Municipal a iniciar os trámites para que o Concello interpoña
unha demanda xudicial para reclamar a restitución ao Concello da Coruña da titularidade da Casa Cornide. Aquela foi a terceira ocasión na que o Pleno se pronunciou a favor da súa recuperación. Por tanto, non vou reiterar os motivos que demostran que a Casa Cornide acabou en mans dos Franco froito dunha operación fraudulenta que non tiña outro obxectivo que satisfacer os antollos da esposa do ditador, sumándose así o botín dos distintos bens expoliados polo ditador e a súa familia. Por que presentamos, entón, de novo, unha moción sobre a Casa Cornide? Porque dende aquel acordo plenario do 12 de setembro do pasado ano hai novedades. Dunha banda, o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza ditou sentenza sobre o Pazo de Meirás, declarando probado que a compravenda de 1941 que permitiu inscribir o Pazo de Meirás a nome de Francisco Franco foi unha simulación, obrigando os seus herdeiros, cando a sentenza sexa firme, a devolver o Pazo ao Estado, o seu lexítimo titular. Unha sentenza que é unha vitoria do pobo galego e dota aínda de máis forza o Concello da Coruña para emprender accións legais para recuperar a Casa Cornide. Pero, curiosamente, en pleno xuizo de Meirás, quizá temerosos do que se veciñaba e intentando blindar o saqueo, a familia Franco apresurouse en poñer a venda a Casa Cornide. Urxe, pois, impulsar a declaración da Casa Cornide como ben de interese cultural e tan pronto como finalicen os informes en trámite, iniciar as accións legais para que a Casa Cornide sexa devolta ao pobo da Coruña. Pero, ademais, dentro de 14 días, van ser xulgados nesta cidade 9 activistas por participar nun acto simbólico e pacífico denunciando o expolio da Casa Cornide. O seu delito, encaramarse ao balcón da casa para despregar unha faixa co lema que nos devolvan o roubado, franquismo nunca máis. Os denunciantes, a familia Franco, é dicir, os expoliadores. O mundo ao revés, os ladróns pretendendo ser vítimas dos que denuncian o seu roubo. Quero lembrar que se hoxe hai unha sentenza sobre o Pazo de Meirás que abre o camiño para que o Pazo sexa devolto, foi grazas á loita do pobo galego, incluídos actos simbólicos como a ocupación do Pazo de Meirás. Por esa razón, entre os puntos da parte resolutiva da moción, tamén se propón expresar a solidariedade coas persoas demandadas. Estas son as razóns polas cales solicitamos o voto favorable a esta moción e anuncio a respecto da emenda do Grupo Socialista que, inda que se rexistrou como unha emenda de sustitución en apariencia a totalidade da nosa moción, en realidade só propón suprimir o punto 9 relativo á publicación dun bando e introduce pequenos matices na redacción dos puntos 5 e 6 que nos parecen aceptáveis. Por iso anuncio que aceptamos a emenda do Grupo Socialista. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Ben, bo día a todos e a todas. Como é a primeira intervención de hoxe, a miña primeira intervención de hoxe, querería aproveitar para saudar e enviar unha forte aperta aos traballadores e as traballadoras de Alcoa que hoxe se manifestan ante o absoluto abandono da Xunta de Galicia e do Goberno do Estado e os que non poderemos acompañar por estar aquí. E, ademais, fago nunha semana particularmente difícil para a familia de Alcoa, como é sabido seguramente polo conxunto dos membros desta corporación polo pasamento de Nazario Arias. Como manifestamos públicamente, pois enviamos tamén unha forte aperta a toda a familia de Nazario Arias e de Alcoa en nome da Marea Atlántica. Non me vou estender demasiado sobre o contido da moción. Como xa explicaba o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, se trata dunha moción conxunta, digamos, de moitas organizacións e entidades que damos apoio, pertencemos á Comisión Aberta en Defensa do Común e que, por razóns de operatividade do Pleno e das limitacións do número de mocións que pode presentar cada grupo, pois amablemente, cousa que lle agradecemos, presenta o BNG no seu cupo. Sobre a Casa Cornide está todo dito, suscribimos a intervención do voceiro nacionalista, suscribimos tamén a exposición de motivos. Todos e todas sabemos que foi un roubo de Estado, unha operación
actuación milimétricamente planificada na que o Concello da Coruña foi un mero instrumento, unha especie de navalla suiza ao servizo dos intereses dunha elite que facía naquela altura das gabanzas e as regalías ao dictador basicamente un xeito de negocio e unha fonte de poder. Por se quedaba algunha dúbida a este respecto e ao respecto do papel de personaxes como Alfonso Molina, Pedro Barrié de la Maza ou Peña María de Llano, aí está o informe do profesor Emilio Grandío, a quen aproveito para felicitar non só por ese informe, senón pola súa contribución tamén á victoria histórica contra a familia Franco na batalla pola recuperación do Pazo de Meirás. Votaremos a favor da moción, mesmo coa emenda, aínda facendo ver que non nos convence de todo a emenda presentada polo Partido Socialista, nin no contido, porque recorta algún dos extremos da proposta original, nin pola forma, porque non entendemos por que para bonificar 2 puntos de, non sei, 7, 8 ou 9 que ten a moción hai que presentar unha emenda que substitúe toda a parte resolutiva. Creo que non é elegante. O pouco tempo que me queda dedicarei a trasladar unha mensaxe. Non estamos satisfeitos, non estamos satisfeitas na Marea Atlántica co traballo desenvolvido en materia de memoria histórica nestes 15 meses. Non agardábamos demasiado, pero si algo máis. 15 meses despois, a área propiamente non existe, levamos reivindicando dende o primeiro día que a área se dotase de recursos e persoal propios, segue sendo, digamos, un traballo que se lle atribúe a algunha outra concellería, por tanto non acabará de consolidarse como tal. 15 meses despois, ademais de celebrar só un Consello Municipal da Memoria Democrática, órgano, como saben, creado no pasado mandato, seguimos a agardar por un plan de traballo a 4 anos que lle dea verdadeira xustificación ao acordo orzamentario que acadamos no seu día, de dedicar cando menos medio millón de euros a estas políticas no contexto do mandato, e 15 meses despois a Oficina de Atención ás Víctimas está pechada e, lamento decir, señor Celemín, é falso que a súa reapertura estea garantida polo convenio que levan prácticamente 10 meses tramitando coa Universidade da Coruña. Visto o convenio, lamento dicir que é falsa a información que nos daban as preguntas escritas do pasado pleno. Ese convenio non cubre a reapertura da Oficina de Atención ás Vítimas. Por favor, busquen unha solución de verdade. Non pedimos milagres, pero sí algo máis que titulares. Comparto a perplexidade da señora Fontán, decía antes, si vostedes fixeron tanto, como é posible que teñamos tanto por facer? Debe ser como unha especie de doenza común a todos os gobernos. Cando accedemos ao goberno en 2015 e empezamos a percorrer o longuísimo traxecto de homenaxes a fascistas no Rueiro da Coruña, tamén pensamos, si tanto fixeron, como é posible que quede tanto por facer? En só 4 meses comezamos a eliminación de todas esas homenaxes dos fascistas. Estou seguro de que o Partido Socialista o recorda porque estaba aquel día convidado ao acto e estaba aquel día na foto porque os convidamos nós, non somos todos iguais. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Grupo Popular, señor Coira. Muchas gracias. Buenos días a los trabajadores del Ayuntamiento de La Coruña que hacen posible este pleno, a los representantes de los medios de comunicación que nos acompañan, a los vecinos que nos siguen desde este salón de plenos y a todos aquellos que nos siguen por streaming donde quiera que estén. Hoy trae, no nos sorprende, una vez más, la tercera vez, comentábamos aquí, que hablábamos de la Casa Cornide. La tercera moción de la Casa Cornide. La moción de la Casa Cornide, recordará el señor Jorquera, que fue presentada esta primera moción en el primer pleno ordinario de este mandato, en septiembre del 2019. Fue presentada inicialmente el 18 de julio una moción que después fue modificada y sustituida por una del 5 de septiembre, en la que todos los grupos de esta corporación, de la corporación actual, votamos por unanimidad que el Ayuntamiento iniciara todos los procedimientos y todos los trámites para reclamar esta Casa Cornide. Trámites que, por lo que entiendo que dice el punto 3 de la moción que hoy se nos presenta, están iniciados. El señor Celemín en aquel pleno había defendido en su intervención la necesidad de que, por supuesto, antes de iniciar los trámites administrativos o judiciales, que se iban a solicitar todos los informes necesarios a todas las entidades, informes jurídicos, informes
de todo tipo para iniciar urbanísticos jurídicos, para iniciar y tomar el camino adecuado. Entiendo, por lo que dice el punto 3 de la moción que ustedes plantean, que ese camino es en el que estamos ahora. O sea, esto lo hemos aprobado un año después vuelven ustedes a traer la Casa Cornide, cuando yo creo que hay un compromiso cierto y absoluto de esta corporación para iniciar los trámites que consigan que este inmueble, la Casa Cornide, vuelva de una vez por todas al Ayuntamiento. Yo estoy absolutamente seguro que estos trámites están avanzando y que esto llegará a buen término. Creo que hasta los votantes del Bloque Nacionalista Gallego consideran innecesario repetir reiteradamente estas mociones sobre un tema que, insisto, a la tercera se ha conseguido la unanimidad de toda la corporación. No sé por qué otra vez la Casa Cornide, por qué otra vez la Casa Cornide. Estoy seguro que en estos momentos, con la que está cayendo en esta ciudad, hay problemas mucho más importantes, incluso, fíjese, para los votantes del Bloque Nacionalista Galego, que todos estos asuntos de la Casa Cornide, que ya está decidido hace un año. Yo entiendo que el señor Celemín y el Ayuntamiento y la Corporación habrán iniciado todos los trámites necesarios, los estudios necesarios para tomar el camino administrativo jurídico que nos lleve a finalmente recuperar este bien. Insisto, creo que es una pena desaprovechar en una situación con la que estamos, con la pandemia en la que estamos, con problemas en los barrios, problemas de limpieza, problemas sociales, problemas urbanísticos, con muchos problemas que tienen los coruñeses, está reiteradamente trayendo el tema de la Casa Cornide, que, insisto, es un tema que cerramos hace un año y 17 días. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Coira. Pecha quenda o señor Celemín. Adiante. Muchas gracias, señora alcaldesa. Yo creo, señor Coira, que no está de más hacer un recordatorio. Es verdad que existen muchos problemas en este momento, pero no está de más que podamos seguir avanzando en la recuperación de la Casa Cornide. En cuanto al señor Martínez, le tengo que recordar que yo, cuando entré de concejal de Memoria Histórica, la oficina de atención estaba totalmente cerrada. Solo existía una placa simbólica en la Casa de Esquiroga. Ustedes no tenían concejalía y tampoco tenían un presupuesto fijo. Por lo tanto, no venga usted aquí a sacar pecho de aquello que no cumplieran cuando tenían su mandato. Por otra parte, si empezamos por uno de los puntos que traen ustedes en la moción, ni el dictador que sometió a este país durante 4 décadas, ni la herencia que dejó son gratos a este gobierno. Hoy declararemos aquí, en un acto simbólico, personas no gratas a la familia de Francisco Franco, para los que los socialistas y para el gobierno de Inés Reis ya lo eran. No desde ahora, desde siempre. Es una cuestión de principios. Tanto es así que fue nuestra alcaldesa quien decidió que el Ayuntamiento se personase en el proceso para la recuperación del Pazo de Meirás, como se vio con éxito, y fue este gobierno quien dio los pasos firmes y adecuados para recuperar otro bien nacido del expolio del patrimonio de esta ciudad durante la dictadura. Como todos ustedes saben, llevamos varios meses trabajando en las resoluciones del último Consejo de Memoria Democrática. 3 de las comisiones creadas a tal efecto están dedicadas exclusivamente a la Casa José Cornide. El equipo del profesor Grandío, encargado del estudio histórico, ya presentado en julio, del proceso de permuta y subasta y adquisición por los francos del inmueble en los años 60, nos ha dado ya indicios de la trama fraudulenta. En este otoño, el equipo de una empresa especializada con el profesor Vigo Trasancos al frente va a presentarnos el expediente que elevaremos a patrimonio de la Xunta de Galicia, con el firme convencimiento de que la casa será BIC en algún momento del 2021. Los ciudadanos y ciudadanas de esta ciudad por fin van a volver a disfrutar de las excelencias de un monumento que es suyo y que fue enajenado del patrimonio público de forma vergonzosa. En esta sala se manifiestan de forma continua gran disparidad de pareceres y propuestas que a veces nos llevan a intensos debates, pero todo ello es el resultado del derecho fundamental de libertad y de expresión y del juego democrático.
Votamos a favor desta moción porque estamos convencidos de que en esta causa debemos estar juntos y agradecemos que así sea a todos los grupos políticos, pues afecta de forma directa a cómo queremos que las futuras generaciones perciban de nosotros la defensa del bien común y el respeto al patrimonio coruñés. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Celemín. Aceptada a emenda polo grupo propoñente, votarase xa a moción coa emenda incorporada. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Neste momento son as 12:04. Paramos 10 minutos, 10 de reloxo para ventilar o salón. Grazas.
Por favor, senten xa que imos empezar.
Retomamos o debate coa seguinte moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a problemática da hostalaría, a que consta unha emenda de sustitución do Partido Popular. Polo BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Eu pido disculpas ao Grupo Popular por traer iniciativas total e absolutamente improcedentes coa que está caendo. En cambio, coa que está caendo que o Concello de Madrid retire as rúas de Indalecio Prieto e Largo Caballero é o máis urxente. Ben, como non somos moi sensibles ao que está caendo, propoñemos nesta moción distintas medidas para facer fronte á difícil situación que está vivindo a hostalaría, un dos sectores que está sufrindo con maior intensidade o impacto da COVID-19. Até o punto de que os titulares de moitos establecementos están nunha situación desesperada que os pode abocar ao cesamento definitivo da actividade coa conseguinte ruína de moitas autónomas e unha importante destrucción de emprego. En ese sentido, quero aproveitar para expresar a nosa solidariedade con Nolo Villaverde, propietario do PAP Área Crítica, que se declarou en folga de fame para reivindicar o dereito ao traballo. Ante esta situación, a hostalaría reclama, entre outras medidas, agilizar os trámites de concesión de licenzas administrativas, un plan específico de desescalada por os establecementos de ocio nocturno e que se analicen posíveis vías de apoio para a súa subsistencia co obxecto de garantir o mantemento de emprego. E reclama tamén a transparencia e agilidade na concesión das axudas contempladas no Presco, ademais de flexibilizar algunhas condicións á hora de xustificar os requisitos exixidos. Pero se a situación do conxunto da hostalaría é crítica, é particularmente grave, por mor das restriccións establecidas, o caso dos cafés, bares especiais e salas de concertos. A actividade dos cafés, bares especiais, os coñecidos popularmente como pubs, neste caso a actividade está suspendida dende 1 de xuño, excepción feita das terrazas, por teren a consideración de establecementos de ocio nocturno. Dase, porén, o paradoxo de que en condicións normais a licenza destes establecementos os habilita para estar abertos a partires das 10 da mañá. A seguridade sanitaria e a loita contra o virus é a máxima prioridade, mas o sentido común parece ditar que non ten lóxica impedir a apertura destes locais entre as 10 da mañá e hora límite do peche de todos os establecementos. Na actualidade, por mor das restriccións, a 1 da madrugada. Lóxicamente, sempre que se cumplan estritamente as limitacións de capacidade e as medidas sanitarias e de seguranza establecidas para o conxunto dos locais. Estas consideracións son de aplicación para o conxunto dos locais de ocio nocturno. Por exemplo, cumprindo estas condicións, unha sala de concertos debería poder programar actuacións. As salas de concertos son espazos de cultura e de socialización que xogan un papel fundamental na dinamización do sector cultural galego. Prohibindo a súa apertura non só poñemos en risco a supervivencia das salas, senón que en momentos de grande dificultade para a nosa cultura privamos o circuito cultural galego dunha das principais canles de difusión da nosa creación musical. Nese sentido, quero decir que celebramos que o Goberno municipal se comprometese ante o sector hostaleiro a poñer en práctica algunha das medidas que se propoñen nesta moción, ao tempo que anticipo que imos aceptar a emenda presentada polo Grupo Popular porque, aínda que introduce pequenos matices, non altera no sustancial a parte resolutiva da nosa moción. Por todas estas razóns, solicito o voto favorável á moción presentada polo BNG que a incorporación de emenda do Grupo Popular. Grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora Delso. Sí, moitas grazas, alcaldesa. Bo día a todas e todos os compañeros de corporación, persoal municipal, traballadores dos medios de comunicación e a todas as persoas que estáis aquí seguindo o pleno e tamén as que nos seguides a través do streaming. Gustaríame tamén, antes de comezar a defensa da moción, ter unhas palabras para Xiao Varela, darlle as grazas tamén polo seu traballo incansable por esta cidade. Creo que, como se dixo, o Concello da Coruña perde un defensor do ben común. A regeneración urbana foi, durante os 4 anos de mandato da Marea Atlántica e de Xulio Ferreiro como alcalde, un eixo fundamental da acción do goberno, un urbanismo participado e con xustiza social que o tempo colocará no lugar que merece. Desexo te o mellor para esta etapa que comenzas e sabes que te votaremos moito en falta.
Respecto a esta moción sobre a problemática da hostelería ante as restriccións impostas por mor da COVID, avanzo o voto favorable da Marea Atlántica, como non podía ser de outra maneira. Estamos falando de locais de hostelería, sobre todo aquela vencellada a ocio nocturno, pubs, pero tamén o día a exposición de motivos da moción, de salas de concertos ao vivo, coa importancia que estes teñen como espazos dinamizadores do sector cultural, outro sector que coa que está caendo, está agonizando e sen axudas públicas as que agarrarse. Respecto á hostelería, falamos de centos de traballadores e traballadoras na nosa cidade que levan meses sen poder abrir, meses sen ingresar, pero as facturas seguen chegando, mesmo as da SGAE. Mentres, a Xunta de Galicia alenta un peche sen alternativas que deixa a miles de familias no máis absoluto desamparo. O mesmo que fixo, por certo, co peche dos centros de día. Onde está a Xunta de Galicia? Completamente ausente. Os hostaleiros piden non ser estigmatizados e non ser tratados en igualdade de condicións que o resto de locais. Compre lembrar que a maioría das licencias asociadas ao ocio nocturno inclúen a posibilidade de apertura en horario de día, pero nestes momentos a Xunta non lles permite ter actividade nin sequera nas horas permitidas a outros sectores, nin aplicando todas as cautelas e medidas preventivas. É un agravio comparativo que afecta a unha actividade económica que non merece ser estigmatizada, pois xera milleiros de postos de traballo na Coruña e no conxunto de Galicia. Está a recibir con moita dureza o impacto desta crise económica e sanitaria. Unha vez máis, Feijóo aplica medidas e decretos sen ter en conta as consecuencias e sen ofrecerlle ningún tipo de saída, compensación ou alternativa ás persoas afectadas. Igual está acontecendo no ensino, nos servizos sociais, xerando preocupantes situacións de desamparo. A inacción da Xunta de Galicia uniuse á inacción do Goberno local ata onte. Despois dun mes de concentracións en María Pita e mesmo da folga de fame de Lolo Villaverde, o Goberno local por fin reaccionou, celebrámolo, por suposto, e agardemos que non sexa demasiado tarde. A demanda das licencias era unha das demandas que estaban enriba da mesa, pero non a única. É necesario tamén que o Goberno municipal reaccione axilizando as concesións das axudas contempladas no plan de choque e flexibilizando algunhas condicións á hora de xustificar os requisitos exixidos, tal e como ven reclamando a Marea Atlántica e os representantes da hostalería dende fai semanas. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Delso, polo Grupo Popular. Señora Cenda. Grazas, señora alcaldesa. En xullo deste ano aprobábamos unha moción a favor da defensa da nosa hostelería e incluído o ocio nocturno, un dos sectores máis castigados polas medidas que teñen como obxectivo frear a COVID-19, un sector que está sufrindo os peores impactos económicos con fortes caídas de facturación e un contexto de incertidumbre maior que outros, e un sector que, por desgracia, en moitos casos, unha vez baixado ou enreixado, non volverá a levantalo. Solicitábamos a creación dunha mesa de hostelería entendida como un punto de encontro, de intercambio de ideas coa Administración a fin de promover a resolución dos non escasas problemáticas deste sector. 4 meses despois, aquela moción segue sen ser cumprida. Aquí o deixo para a reflexión. Si foi cumprida a moción que propuxemos para incrementar o espazo das terrazas, para eximir o pago das súas tasas, así como para instalalas en plazas de aparcamento onde houvese falta de espazo. E foi tamén atendida a petición de ampliación do seu prazo. Do bo parecer do Concello, enterábamos sempre o día antes pola prensa e, como efecto sorpresa, nesta ocasión tampouco fallaron. Xa empeza a ser por todos coñecido o moito que lle gusta a este Executivo gobernar tendo como base as mocións da oposición. Aínda menos mal que temos a sorte de que a oposición é o dilixente que non o é o Goberno e aínda menos mal que temos a sorte de que a oposición escoita as demandas do sector ás que o Concello presta oídos sordos. Aínda menos mal. A situación deste sector é moi cruda e o noso obxectivo, non o olviden, non o perdan de vista, é facilitarlle a súa recuperación económica e que poidan traballar o máximo de tempo posible dentro das limitacións que nos marca o Goberno de España. Recórdolles que ese marco no que nos movemos é unha orde do Ministro de Sanidade do 14 de agosto, que di, e abro comillas, los locales de ocio nocturno con horario mayoritariamente nocturno constituyen actualmente el origen de los brotes epidémicos con mayor número de casos asociados. E continúa, la propia naturaleza de la actividad que se desarrolla en el interior de estos locales dificulta enormemente la implementación práctica de otras medidas como el distanciamiento interpersonal. En cumprimento desta orde, certo é que a Xunta ditou a que lle corresponde co fin de cumprir co dictado por Madrid. Sei que, pese a cor política
Madrid queda lonxe para o PSOE, pero pídolles que sexamos responsables e non intentemos facer demagoxia barata nin coa saúde nin co emprego. Todos debemos remar na mesma dirección e non tirar balóns fora ou colocarnos pins. Non toca, aínda que a algunhas lles guste. Pídolles que a axilidade que teñen para publicar notas de prensa e adiantarse aos acordos que toda a corporación adopta nos plenos, repito, toda a corporación, a teñan para a tramitación da concesión de licencias administrativas. Pídolles tamén que con esa mesma serialidade xestionen o pago das axudas do Presco concedidas. Aí fora vai moito frío. E pídolles que sexan flexibles e se adapten ás necesidades dos distintos grupos laborais que compoñen este sector tan amplo. No tocante aos horarios, as condicións de apertura e peche, nun exercicio de equiparación, sempre e como é lóxico, baixo estricto cumprimento das limitacións de aforo, medidas sanitarias e de seguridade. Peticións todas elas incluídas nesta moción de forma detallada, a que, por suposto, imos votar a favor. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Cendán. Polo Goberno, señor Laje. Bo día, señora alcaldesa, membros da corporación e todas as persoas que están seguindo este pleno. Xa é difícil que nunha moción destas características se poida chegar a traer a colación a señora Ayuso, señora Cendán. A verdade é que tampouco, en fin, creo que ten moito a quen emular, incluso a quen imitar para ben, sin ter que chegar ao extremo de querer pleitear co ministro de Sanidade, que aproveitando que saca vostede a colación este tema, creo, en fin, que está dando unha mostra de profesionalidade, de seriedade, de rigor, á hora de xestionar unha situación que non lle desearíamos a ninguén que tuvera que xestionar. Creo que hai que ser un pouquiño ponderados. A verdade é que, unha vez máis, o Partido Popular é incapaz de situar o debate onde está e intenta buscar noutro ámbito as responsabilidades. Cando un grupo político como o Bloque Nacionalista Galego legitimamente plantea instar a Xunta de Galicia nunha serie de cuestións, o único que está facendo é falar do marco competencial e non pasa absolutamente nada. Creo que así é un pouco difícil ter debates mínimamente rigurosos. Señor Jorquera, para nos a hostelería, como vostede ben apuntou, é un sector estratégico dentro da cidade, forma parte do paquete do sector servicios e tamén do ámbito do turismo. Sabe que o número de establecementos preto dos 2000 ten unha incidencia notable e sabemos que contribúen a que Coruña sexa unha referencia de calidade no turismo tanto interno como externo. Teño que decirles que o goberno que dirixe Inés Rei non só é consciente do impacto que a crise do coronavirus está a ter no sector, senón que xa no seu momento a nosa alcaldesa decidiu actuar con contundencia dende o primeiro momento para ver de minimizar no posible o dano que están a sufrir neste sector, aos hosteleiros e o conxunto das familias que dependen deste sector. Dentro da nosa capacidade normativa, este goberno adoptou unha serie de medidas específicas e xerais que calquera pode comprobar dándose unha volta por calquera das nosas rúas. Creo que fomos moito máis alá das nosas competencias e asumimos políticas de dinamización económica que lle correspondería a outras administracións e pola que aínda estamos a agardar. Locais afectados polos peches do coronavirus puideron neste concello adiar o pago de tasas e mesmo de recibos de suministros. Puideron tamén estender as súas terrazas polas beiras rúas para permitirlles seguir a traballar. Puideron, finalmente, ocupar tamén prazas de aparcamento onde non había espazo para que a afección sobre a súa actividade fose menor. Onte mesmo, sí, señora Cendán, este goberno anunciaba como medida excepcional e previa solicitude que os denominados café-bares especiais, os pubs e o ocio nocturno poideran funcionar como cafeterías ata o vindeiro 31 de xaneiro. Queremos así ser parte da solución, non do problema que está a vivir o sector, e esperamos que o suavizamento das restriccións establecidas pola Xunta de Galicia camiñe tamén na mesma dirección. Nós non paramos só
no plano normativo. Os hostaleiros, cos que nos temos reunido en moitas ocasións, saben da implicación da nosa alcaldesa e do Goberno na súa totalidade para atopar solucións. E, por certo, desos encontros e da vontade maioritaria unánime do Pleno saiu un plan único, o Presco, que, por certo, poderían tomar... E remato, señor alcaldesa, contarlle ao señor Cendán ali onde gobernan os seus compañeiros, porque vostedes tamén forman parte deste acordo, deste gran acordo. Só para que se quede con un dato. Hoxe mesmo fixemos novamente pagos con respecto ao Presco. Pero, dito iso, unha liña directa de axudas con máis de 6 millóns de euros por parte dunha administración local como o Concello, por agora, a Xunta de Galicia non foi capaz de estar non á altura, sino tan siquera de asomarse. Corresponsabilidade. Menos falar de Madrid, que nesto ten pouco que ver, é moito máis falar das competencias e que a Xunta este á altura do que está a facer o Concello. Tomen nota do que se fai aquí, que lles iría mellor. Muchas gracias, señor Laje. Silencio, por favor. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor da mesma. Moi ben, pois queda aprobada por unanimidade. Moitas grazas. Remata aquí a quenda do Bloque Nacionalista Galego. Pasamos xa co Grupo Municipal da Marea Atlántica. Primeira das mocións, a que non constan enmendas. Señora García, cando queira. Sí, gracias. Setembro é o momento de elaborar os orzamentos das diferentes administracións do Concello, da Xunta e máis do Estado. É un momento clave para a cidade, porque materializa as políticas que pasan a ser feitos e que afectan a milleiros de persoas. Por experiencia, sabemos que cando a Xunta e o Estado presentan as súas contas é moi difícil ou casi imposible que se asuma ningún cambio. Mas remata setembro e nada sabemos. Nin das contas deste Goberno para o ano que ven, nin de como pretende aprobalas, nin das demandas que lle eleva a Xunta e máis o Estado nesta cuestión. Quero centrarme agora. Señora Rei, agora é o momento da ofensiva diplomática, de prender todos os motores para que se eleve unha voz forte que lle exixa ás administracións os investimentos que a Coruña e a súa área metropolitana levan agardando moitos anos. Mais non se lle escoita, señora Rei. Non coñecemos nin a primeira demanda deste Goberno á Xunta de Galicia, que parece ter certa inquina tacaña con aqueles municipios nos que non goberna. As súas promesas son propaganda, son promesas recicladas e agóchanse tras o anuncio dun novo chuac sen que se chegara a rematar sequera o plan director previsto para hai 10 anos. Tampouco sabemos que lle está demandando ao Goberno Central, co que prometeu ter liña directa a través dese teléfono vermello, pero que ata agora non amosou nin o máis mínimo interese por esta cidade. Acabamos de velo co caso Fuenlabrada, pero tamén houbo antes esa ilustrativa visita do señor Ábalos, responsable de repartir los panes e los peces e poñerlle nome e apelidos aos investimentos do Estado en infraestructuras absolutamente esenciais para a principal área económica de Galicia. A moción que presentamos propón a esta corporación dous acordos para os que non debería ser difícil acadar esa unanimidade. En primeiro lugar, convocar un pleno extraordinario no que debater e consensuar as demandas conxuntas da corporación á Xunta e ao Estado e, en segundo lugar, instar a estas administracións a ter en conta as demandas históricas da Coruña. Non creemos que sexa difícil acadar un acordo unánime, a non ser que o que prime aquí sexa quen adopta a iniciativa. Son acordos sobre investimentos tan importantes como a pasarela de Pedralonga para que a veciñanza deixe de xogarse a vida, sobre a humanización de Alfonso Molina, proxecto xa acordado e consensuado co Ministerio de Fomento daquela, sobre a condonación da débeda da autoridade portuaria, agora que a alcaldesa pretende ensanchar o ensanche, nunca mellor dito, malia a oposición da exconcelleira de Ciudadanos, que non está de acordo con condonar esta débeda. Son investimentos que teñen que ver co tren a Ferrol, a Lugo ou a Punta Langosteira, ou sobre a estación intermodal, na que proliferan as fotos e proliferan as declaracións, pero sigue lonxe de someterse á licitación.
Tampouco creemos que sexa difícil acadar un acordo e solicitarlle á Xunta que se deixe de prometer ano tras ano os mesmos investimentos e aporte fondos por fin para os colexios, para a atención primaria da sanidade pública, señora Rei, ou para a Orquesta Sinfónica de Galicia, ou para indemnizar aos mariscadores durante a dragaxe da Ría do Burgo, porque aquí, no caso de que se materialice, pagan o Estado e a Unión Europea. Seguimos agardando pola residencia de maiores de Irís, polo espacio Amizar, polos fondos para a rehabilitación ou pola cidade das TIC, pero apostamos e aposto a que volverán a ser promesas recicladas que ao cabo dos anos seguirán sen executarse. Convoque, señora Rei, un pleno extraordinario para alzar a voz unánime de todos os grupos políticos e exixir que se trate a Coruña, por fin, como se merece. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Polo BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Coincidimos co grupo proponente nas grandes asignaturas pendentes coa Coruña da Xunta do Goberno Central, que se detalla na exposición de motivos. O BNG trasladará estas demandas tanto ao Parlamento Galego como ao Congreso. Así, de feito, fixemos no caso do Parlamento Galego o pasado ano. O pleno desta corporación, reunido en sesión extraordinaria o 12 de novembro, aprobou instar a Xunta a atender unha serie de demandas para a súa incorporación aos orzamentos de 2020, e o noso grupo parlamentar asumiu esas demandas e canalizounas en forma de emendas aos orzamentos, aínda que, por desgraza para a Coruña, o Grupo Popular usou a súa maioría no Parlamento Galego para as rexeitar. Teñan a seguridade, por tanto, de que este ano, coa forza que nos dá ser a forza maioritaria da oposición na Cámara Galega, defenderemos estas demandas aínda con máis insistencia. Porque os incumprimentos crónicos do goberno Feixóo coa Coruña e a súa comarca súmanse agora, en tempos de COVID, as consecuencias de anos de deterioro dos servizos públicos. Vémolo na sanidade, mentre a Xunta de Galiza anuncia un novo hospital virtual, a atención primaria na nosa comarca sofre un proceso moi preocupante de desmantelamento, unha imaxe vale máis que 1000 palabras, e as imaxes do persoal sanitario facendo analíticas en coches en plena rúa no exterior do Centro de Saúde de Novo Mesoiro son o mellor expoñente da situación. A sustitución da atención presencial pola atención telefónica súmase agora un novo modelo, Macauto Saúde, imagino que se chamará. Vémolo no ensino, o déficit crónico de investimentos nos centros de ensino na nosa comarca, hai que engadirlle agora a aposta da Xunta por priorizar a colocación de biombos á contratación de máis profesores, incumprimentos os que hai que sumar o da Ría do Burgo. Agora que xa se dispón dos recursos para a súa dragaxe e rexeneración, Xunta e Goberno Central seguen xogando ping-pong e a actuación segue sen executarse por desculpas de mal pagador. A última, a disputa por a quen corresponde indemnizar os mariscadores polo cese de actividade. Posición de exixencia que, por suposto, manteremos tamén no Congreso. O 13 de marzo houve outro pleno extraordinario do que saiu un acordo unánime cunha serie de demandas dirixidas ao Goberno Central. E, de momento, seguimos esperando. Como seguimos esperando, porque o Goberno Central ceda a titularidade das instalacións e edificios en desuso, e mentras iso acontece, Defensa especula cos terreos do campo da Estrada para dar un novo pelotazo, e o antigo cárcere ameaza a ruína. O Estado nin o cede, nin lle dá uso, nin inviste no seu mantemento. O BNG comprométese, por tanto, a asumir e canalizar estas demandas e oxalá o fixesen o resto dos grupos, porque se todos os deputados galegos no Congreso ou todos os deputados coruñeses no Parlamento Galego condicionasen o seu voto á asunción destas demandas, a súa incorporación aos orzamentos xerais do Estado ou da Xunta estaría asegurada. En calquera caso, non temos inconveniente en que se convoque un pleno extraordinario e por ese motivo votaremos a favor da moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Popular, señor Fernández Prado. Gracias, alcaldesa, y buenos días de nuevo. Señora García, me temo que no son creíbles. No son creíbles cuando piden esto, porque que venga ahora reivindicando inversiones cuando pasaron 4 años sin ejecutar ninguna y bloqueando las de otras administraciones, como el caso de la intermodal Adolfo Molina, pues no las hacen creíbles. Tampoco las hacen creíbles porque su grupo
en los presupuestos, en el proyecto de presupuestos del 2019 en Madrid, votó a favor, a pesar de que dejaba prácticamente sin ninguna inversión y reducía todas a nuestra ciudad, y votaron allí a favor, todos menos una de sus diputadas. Estuvieron 4 años torpeando a la ciudad y por eso no son creíbles, porque su balance es ese, querer que no se ejecuten las cosas y dinamitarlas. Pero también instan a la alcaldesa, ¿por qué no se ponen de acuerdo, como hicieron hace un año, para instar a la Xunta con el BNG y lo piden conjuntamente? Hace un año era posible, porque era contra la Xunta, electoralista, y esas jugadas ya se vio cómo votaron los ciudadanos y cómo las valoran, porque evidentemente se sabe que es la única administración que invierte en esta ciudad porque el Estado sigue desaparecida. Póngase de acuerdo como en la otra ocasión, con el BNG. Pero claro, tampoco son creíbles porque son los socios de investidura y de gobierno de este gobierno municipal y son miembros del gobierno. Es que no se dan cuenta que gobiernan en Madrid. Los desprecios a la ciudad son también del gobierno de Podemos y de las mareas. Tienen allí un diputado, Gómez Reino, que puede defenderles. Tienen una ministra sentada en el Consejo de Ministros en el área económica y tampoco sabemos nada de ella. Por eso digo que es que no son creíbles ni pueden resultar creíbles. Obliguen al PSOE allí con sus votos y como miembros del propio gobierno a que tenga en cuenta esta ciudad y que por fin la considere. Y luego, también lo decimos de la Xunta, es que la Xunta invierte en la ciudad. Tiene ahora mismo abiertas y obras en inversión, la fase 0 del nuevo CHOAC, 10 millones de euros, el centro Amizar, otros 6 millones, la residencia de Iris, las viviendas en el ofimático, preacuerdos para el Centro de Salud de la Falperria. En los últimos años pues, ha realizado inversiones en el CHOAC, en el materno, 3 escuelas infantiles, 2 centros de día, el CEIP de Novo Mesoiro, la tercera ronda, la fábrica de tabacos, el túnel del Parriote, el aparcamiento de Lonzas, el saneamiento de la Ría, la pasarela marinera que tanto les gusta, todo lo que quieran. Lista larga y he dejado buena parte de ellos, pero me parece una muy buena ocasión para que recordemos que no existe La Coruña para Sánchez, no existe, viene un secretario del Ministerio y lo único que puede visitar en el área metropolitana es una rotonda en Cambre, a ver si adjudica lo de Solimar, porque no hay otra obra. Llevamos 2 años sin una sola inversión de la ciudad, sin una sola inversión de fomento. Tiene que venir a Cambre a ver una rotonda, que no tiene otra cosa que visitar. Primera vez en la historia. Va a ser, yo creo, por desgracia, el primer gobierno municipal, la primera alcaldesa, que no hay ninguna obra del Ministerio de Fomento o del Gobierno en su ciudad. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Prado. Pecha a quenda, señor Lajetuñas. Bo día, gracias, señora alcaldesa. Señor Fernández Prado, non sei se fai estas intervencións así por si ten que escapar rápido a algún sitio, porque a verdade é que, en fin, hai que botarlle moito valor para, por un lado, formar parte do goberno e dicir que o túnel do Parrote é cousa do legado do señor Negreira e ao mesmo tempo dicir que é unha intervención da Xunta de Galicia. Dalles pa todo, A verdade é que, fíxese como é, que claro, a ver, na cidade pouco poden decir que fixeron, pero hai que recoñecerlle que o túnel, sí. E a pasarela de Marinedo, efectivamente. Bueno, en fin, despois os cidadáns a valoran. Máis do 90% do que se fixo nesta cidade e da transformación desta cidade, que non lles gusta, que eso sí que non lles gusta, pero ten o sello socialista. Bueno, en fin, creo que estamos diante dun asunto serio. E, polo tanto, creo que hoxe corresponde, ademais, aproveitar non para discutir cando se ten que convocar un pleno, que por agora a capacidade de convocar un pleno lle corresponde á alcaldía e presidencia desta corporación, máis alá das prerrogativas que teñen os grupos municipais a partir dunha cantidad determinada de representatividade, en calquera caso. Se pode facer a política en serio ou pode intentar ser unha performance permanente. Hoxe quero anunciarlles que a proposta da nosa alcaldesa, a alcaldesa de todas as coruñeses e coruñeses, o goberno local vai a convocar a todos os grupos municipais, a todos.
con un obxectivo que é elaborar unha posición común sobre todos os asuntos de interese para a cidade diante da tramitación dos orzamentos tanto da Xunta de Galicia como do Estado. Non está de máis recordar, non sei, a señora Gallego creo que quere falar, pero que falou xa o señor Fernández Prado, só teñen un turno por moción. Bueno, pero xa falará. Poñerse de acordo está ben pedirlle ao Estado, e nós sabe que non temos problema, pero teremos que ser capaces de ter unha posición común, se é que a queren ter, e queren ter unha visión de cidade e non unha visión partidaria, se lles convocará neste mes de outubro, tal como ten decidido a alcaldesa, para que? Pois ni máis ni menos para acordar unha posición, se é posible que sexa unánime, e se non, cada quen terá que retratarse, porque o que non pode ser é que pensemos que se lle pode pedir a un goberno e non a outro. Este goberno local vai a ser exixente, como está sendo a alcaldesa en todo momento, con todas as administracións, respetuosa, dialogante, pero firme na defensa dos intereses das coruñesas e dos coruñeses. Polo tanto, hai que empezar a casa polos cimentos, non pola convocatoria dun pleno, sino por poñernos de acordo. Eu creo que é unha boa noticia, creo que a millor que pode haber, que é a disposición a poñer en común, a ter un mínimo denominador común e a que todos os grupos aporten dentro dese mínimo denominador común. O BNG, que ten un deputado nas Cortes Xerais e que pode facer algo, o PP, que ten unha posición relevante, incluso Podemos, que creo que vai entrar na corporación. É dicir, bueno, que tamén está no goberno de España, Podemos, e parece que agora entra na corporación Podemos. Bueno, pois se entra Podemos na corporación, pois tamén pode axudar nesa tarefa de exigencia. No Parlamento de Galicia non, porque xa quedaron sin representación e aí xa está. En calquera caso, a mí me parece, señora García, que a posición é constructiva. A súa, que pon de manifesto unha serie de problemas que temos coincidido e debatido xa neste pleno en moitas ocasións, e a proposta, que é unha proposta lóxicamente aberta, a que todos os principales asuntos e as preocupacións que temos se poñan nun acordo marco e o fagamos conxuntamente. E aí se vai a ver se todos están dispostos a poñer por riba os intereses da cidade da Coruña por riba dos intereses partidarios. E agardamos que o Partido Popular non se negue unha vez máis a que se salde a débeda que a Xunta de Galicia ten ca Orquesta Sinfónica, que siguen adebedando máis de 5 millóns de euros e, sin embargo, deso non din nin pío. Hai que dar trigo, máis que predicar. Nada máis e moitas gracias. Imos a votar a favor. Rematou o tempo. Moitas grazas. Procedemos xa á votación desta moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Moitas grazas. Terceira moción da Marea sobre medidas de conciliación, a que consta unha emenda de sustitución do Partido Socialista. Señora Camián, ten a palabra. Sí, moitas grazas. Non imos aceptar a emenda do Partido Socialista, non imos facer por dous motivos principais. O primeiro, porque se elimina unha proposta que para nós é importante e interesante tamén para a cidade, que é a creación dunha liña de axudas específicas para atender as necesidades de conciliación das familias, e, en segundo lugar, porque a emenda engade algúns conceptos que basicamente deixan as propostas sen garantía, conceptos como se estudiará, se resolverá, pero que basicamente non son unha garantía. Ten que continuar, o turno é único para decir se acepta ou non. O tempo sigue. Moitas grazas. Moi bo día a todas as persoas aquí presentes e a todas as que nos siguen por streaming. Unha das leccións que tivemos que aprender coa chegada do virus ás nosas vidas é que os coidados son un elemento esencial do noso sistema de protección social. Sen os coidados non hai vida posible. Algo que é tan importante e esencial ten que deixar de ser invisible e pasar a ser unha prioridade das políticas públicas.
Coidar de quen nos coida non pode ser un eslogan escrito sobre papel mollado, debe traducirse nalgo real, nalgo que mellore dende logo a vida da xente, que son políticas públicas eficaces. Dentro destas múltiples facetas dos coidados, a conciliación é unha delas. Xa era unha necesidade ben importante antes, pero agora, con esta pandemia, é urxente e inaprazable. Son moitas as familias da nosa cidade que levan tempo demandando accións neste sentido, accións para mellorar e ampliar a atención á infancia, para mellorar e ampliar a atención a maiores, para mellorar e ampliar a atención ás persoas con diversidade funcional. É, ademais, importante resaltar que, lamentablemente, durante estes meses, por desgraza, aínda segue sendo así, a sobrecarga de tarefas de coidados recaeu maioritariamente nas mulleres e isto, ademais, ten un impacto brutal na nosa sociedade que non podemos permitirnos polos termos de desigualdade de xénero que xenera. Para intentar paliar todo isto, dende a Marea Atlántica xa no seu momento propuxemos varias cousas. En primeiro lugar, reforzar o servizo de canguraxe, se incluiu no plan que apoiamos todas as concelleiras e concelleiros desta corporación e que a data actual non se cumpriu. Tamén propuxemos no orzamento municipal deste mesmo ano engadir 2 servizos para os maiores. Un servizo de axuda no fogar novo por un importe de 600.000 euros, un servizo novo de lavandería que a data actual tampouco se cumpriu. Hoxe vimos tamén a facer de novo propostas constructivas, porque creemos realmente que é unha necesidade real de moitas familias e que dende a administración local se poden facer aínda moitas máis cousas. Propoñemos incluir nas cláusulas sociais da contratación pública que se prime as empresas que melloren a conciliación das súas traballadoras. Propoñemos poñer en marcha un novo servizo de atención ás persoas coidadoras, de respiro familiar. Propoñemos tamén unha nova liña de axudas para chegar a esas familias que teñen necesidades de conciliación. E, dende logo, tamén creemos que o resto de administracións públicas teñen que implicarse. Isto non pode quedar todo máis do Concello, si se poden facer moitas cousas e creo que se deben facer, ademais de cumprir co pactado aquí neste pleno. E tamén nesta moción propoñemos que tanto a Xunta de Galicia como o Estado se impliquen reformando o marco legislativo para que haxa máis servizos públicos dos cuidados e da conciliación e tamén para que a Xunta e o Estado deriven fondos aos concellos para poder seguir facendo políticas. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, en primeiro lugar, desde o Bloque Nacionalista Galego, quero sinalar que imos votar a favor da emenda presentada polo Grupo Municipal Socialista, tal e como xa lle, ademais, adiantamos a concelleira que acaba de defender a moción orixinal. Entendemos que a emenda sostén en esencia o que quere defender a moción, que a necesidade de que se implementen medidas de conciliación para axudar as familias que neste momento concreto, pero que ao final é o reflexo do que é como se estrutura a nosa sociedade e onde recaen os cuidados e en que situación quedan moitas veces os menores e non só os menores en caso de vulnerabilidade. O caso é que non é só o Concello da Coruña que se ten que facer cargo desta responsabilidade. Creemos que o resto das administracións públicas deben tamén poñer da súa parte. Creemos que, ademais, o Goberno do Estado estivo absolutamente ausente neste período de solucións para dar solucións a este asunto. E vemos como aínda agora, xa comezado o curso, no mes de outubro, están pensando como solucionar o problema das nais e pais que nos teñamos que quedar na casa porque hai un caso de COVID en clase e temos que quedar cos fillos porque resulta que teñen que guardar corentena. E aínda estamos en outubro vendo como se soluciona esta cuestión. Polo tanto, o Goberno do Estado fallou tamén en legislar a tempo estas cuestións. E tamén fallou a Xunta de Galiza, que para variar está absolutamente ausente da implementación de políticas de conciliación. Se pechan os centros de día sen dar alternativas ás familias,
non aparece en ningún caso para axudar os concellos a implementar medidas novas, non ten absolutamente ningunha medida nova, non achegou ningunha medida nova nesta crise toda da COVID para dar solución aos problemas de conciliación, porque nos, xa o dixemos nun pleno anterior, é dicir, non podemos pensar ou vivir no mundo de Yupi, digamos, por dicirlo de alguna maneira, no que as familias poden teletraballar e teñen esa posibilidade de teletraballar. Hai moitas familias que non teñen a posibilidade de teletraballar, ou mellor, no caso dos proxenitores, e ao final pode chegar a haber unha desatención dos nenos e das nenas ou unha dificultade real de atención aos nenos e ás nenas. Polo tanto, hai que atender a todas as casuísticas de familia porque son moi diversas, ten que facerse desde todas as administracións, desde a Xunta de Galiza, o Goberno do Estado e o Concello, como non pode ser de outra maneira. Eu creo que a emenda o que fai é matizar algunhas cuestións. Creo que no punto 3 que se modifica do que se fala é de atender as necesidades especiais derivadas da situación de pandemia e non só dos casos concretos de cuarentena, polo tanto é máis ampla a emenda e contempla máis cuestións. Tamén no punto 5 que se matiza, fálase de analizar a situación dos colectivos máis vulnerables de cara a mellorar os servizos e axudas municipais. Nos entendemos desde o BNG que se implementa unha nova liña de axudas, o que vai xerar é unha necesidade de facer un modificativo de crédito e de deseñar esa nova liña de axudas. O que temos que facer é ver como os actuais servizos e as actuais liñas que existen poden adaptarse a esta nova situación para evitar máis burocracia, máis papeleo e novas ordenanzas ou novas legislacións que nos levarían a aprobar iso, sabe Dios en que momento. E como última cuestión que vemos de diferencia entre a emenda e a moción é a cuestión do respiro familiar. O Concello da Coruña conta con múltiples convenios con diferentes entidades para dar respiro ás familias que atenden dependentes e creo que sí que compre analizar en que tipo de familias ou en que situacións quedan ou que tipo de familias quedan sen eses servizos de respiro das entidades e sen os servizos de respiro que xa ten política social da Xunta. Polo tanto, sí que compre analizalo antes de implementalo, nada máis. Moitas grazas, señora Beira, polo Grupo Popular. Buenos días, señora alcaldesa y miembros de la corporación y todas las personas que siguen este pleno por otros medios. La conciliación de la vida laboral y personal facilita la posibilidad de que las personas trabajadoras hagan compatible su faceta profesional y la personal en el sentido más amplio posible, incluyendo necesidades familiares, personales, individuales, de ocio. Hasta este momento, muchas organizaciones, o al menos algunas, han puesto a disposición de las personas una serie de medidas cuyo objetivo es la compatibilización del puesto de trabajo con el tiempo que se necesitan para realizar otras actividades. El objetivo no es solo que las personas sean productivas, sino también más felices y equilibradas, lo cual resulta un beneficio claro para la sociedad. Es más, este concepto se encuadra dentro de lo que se conoce como un salario emocional, que garantiza el bienestar psicológico y el balance de vida idóneo. Con la llegada del COVID constatamos que estas medidas no han sido suficientes y nuevamente que un porcentaje importante de la sociedad se encuentra desasistido o con grandes dificultades para hacer frente a la vida diaria y a sus circunstancias, entre ellos los más vulnerables, que siempre son aquellos que tienen padres mayores y con necesidades, hijos pequeños y dependientes, trabajos exigentes y con horarios muy extendidos, personas con discapacidad, etcétera. Asimismo, se evidencia una vez más que son las mujeres quienes soportan, en la mayoría de los casos, las tareas de conjugar las responsabilidades laborales y familiares, agrandándose de esta forma la brecha de la igualdad. Por este motivo, el Grupo Municipal del PP no puede por menos que apoyar esta moción y, a través de ella, reclamar al equipo de Gobierno la puesta real en funcionamiento de aquellas medidas que ya estaban previstas en los presupuestos, entre ellas la ampliación del servicio de ayuda en el hogar, la creación de la lavandería para personas dependientes, el refuerzo de la atención de la infancia, la digitalización de aquellos servicios que no requieren presencia física de los técnicos. La propia Xunta, a pesar de que a los señores del BNG les parezca ausente, no así el resto de los ciudadanos, como se demuestra en las últimas
elecciones, en los últimos resultados electorales, ha aprobado un paquete extraordinario que ha dotado con 40 millones de euros para asistir a las necesidades de los menores de 12 años y los mayores dependientes. Entre ellos, el bono cuidado extraordinario para la infancia, dotado con 18 millones, que cuenta con una ayuda de 500 euros al mes. O el bono cuidado extraordinario para mayores y dependientes con 11 millones de euros y dotado con 500 euros al mes para cubrir la atención que se contrastase desde la declaración de la emergencia. Por tanto, y al hilo de la estrategia de la Xunta, este grupo municipal no puede más que reconocer la necesidad del refuerzo en los servicios existentes en el concello. La incorporación de nuevas medidas que resuelvan las recientes situaciones que el COVID ha originado y que dificultan aún más la supervivencia de esta parte de la sociedad que es la más vulnerable. Es cierto que este, como otros temas ya tratados en el Pleno y con medidas aprobadas al respecto, han quedado estancados. También reconocemos que la lucha con el COVID no ha facilitado la ejecución de las metas propuestas. No obstante, el Gobierno municipal no puede amparar la paralización de la mayoría de los propósitos aprobados en Pleno por esta situación. Se han derivado presupuestos y recursos a política social para hacer frente a la situación del COVID y sus daños colaterales, para ayudar a las familias a afrontar estos y otros problemas asociados. Esta decisión, apoyada por todos los grupos, tiene que tener un reflejo en la gestión de los programas existentes, así como en la propuesta de nuevos programas para paliar la situación en la sociedad que se desarrolla actualmente. Gracias. Gracias, señora Gutiérrez. Polo Goberno, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primer lugar, y respecto al sentido de nuestra enmienda, prácticamente se mantiene la totalidad de lo que es el contenido de la moción de la Marea, con un pequeño matiz. Podríamos, lógicamente, hacer la carta a los Reyes Magos o podríamos hacer aquí un conjunto de deseos de difícil ejecución práctica. Pero yo creo que hay que ser mucho más realistas y estando de acuerdo en el fondo, como no puede ser de otra manera, y teniendo en cuenta que el discurso de los cuidados lo sabemos y somos conocedores todos y todas de lo que es la realidad actual, lo cierto es que una cosa es predicar y otra es dar trigo, y que lo cierto es que poner en marcha una serie de medidas o decir que se van a poner sin hacer un estudio previo de impacto a la población, sin hacer un estudio previo de a cuánta población estaríamos atendiendo, qué tipo de necesidades tiene esta parte de la población, cuál es su cuantificación económica y cuál es su sostenibilidad en el tiempo, teniendo en cuenta los medios materiales y los medios humanos de los que dispone el Ayuntamiento. Yo creo que como poco es darle a las mociones pues un viso de realidad y un viso de seriedad. Me gustaría, en relación a la exposición de motivos que Marea Atlántica expone en su moción, alude a una serie de cuestiones que a mí no me gustaría pasar por alto. Habla de que el Gobierno municipal está poniendo trabas para que el funcionariado pueda acceder a medidas de conciliación, administración electrónica y teletrabajo. Yo, en el ámbito de los servicios sociales, que es en este ámbito donde se incardina esta moción, ya le digo y ya le informo, por si usted está mal informada, que no tenemos una sola denegación de teletrabajo, que la Concejalía de Personal y este Gobierno municipal ha sido muy consciente de lo que suponía gestionar una crisis para la que ninguno de nosotros y ninguna de nosotras, ninguna administración, estábamos preparados, avisados, ni tiene ningún tipo de comparación con situaciones anteriores. Y yo creo que con el trabajo de todos y con la vocación de todos y con saber dar respuestas rápidas ante nuevas situaciones, se ha podido efectivamente gestionar. También con el teletrabajo. Ya le informo, señora Cameán, por si las fuentes no son del todo fidedignas, que no hay una sola denegación del teletrabajo por parte de la Concejalía de Servicios Sociales, lo cual no significa que si mañana existen una serie de peticiones que no se ajustan, lógicamente, a las pautas o a los criterios establecidos, no se tenga que denegar, teniendo en cuenta también que los servicios sociales son un servicio esencial que requiere, lógicamente, la proximidad y que requiere en muchas ocasiones la presencialidad para la que lógicamente,
desgraciadamente lo sabemos todos. Respecto al tema de las medidas de conciliación, ya le informo que están en marcha los mismos espacios de canguros que estaban en marcha con el Gobierno socialista, con la última etapa del Gobierno bipartito aquí en el Ayuntamiento de A Coruña. Ustedes mantuvieron tanto el servicio de canguros a domicilio como el servicio de canguros en los centros cívicos, en los espacios municipales, y se van a ampliar. Quede usted tranquila que se van a ampliar. Estamos haciendo, lógicamente, la tramitación administrativa para que sean 4 espacios nuevos los que puedan acoger una demanda que, por cierto, es mucho menor que la del año pasado, por razones, me imagino que obvias, de miedo y temor por parte de las familias. No obstante, donde haya necesidades que cubrir, donde sean competencias municipales y aún sin serlas, estará el Ayuntamiento de A Coruña para responder. Y respecto al tema del servicio de lavandería, respecto al tema del SAT, lógicamente estamos trabajando en este tipo de cuestiones y haremos que salgan a la mayor brevedad posible, pero a nadie se le puede olvidar que acabamos de gestionar y todavía seguimos. Acabo ya. Y seguimos gestionando las consecuencias de una crisis como la del coronavirus, que ha tenido un impacto brutal en el área de bienestar social. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Dado que a propoñente non acepta a emenda presentada, vaise votar en primeiro lugar dita emenda. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Moi ben, queda rexeitada a emenda. Pasamos a votar a moción. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Turno xa para o Partido Popular. Coa primeira moción sobre programas sociais, solicito ao primer teniente me sustitúa temporalmente na presidencia da sesión. Moitas grazas. Señora Gutiérrez, ten a palabra. La administración pública es el procedimiento que se realiza en las instituciones o entes públicos que perciben los recursos necesarios con la finalidad de garantizar el bienestar de la ciudadanía. Este bienestar debe ser una realidad cotidiana, continuada y garantizada, proporcionada con la agilidad suficiente para resolver los problemas básicos de la ciudadanía en tiempo y forma. No tiene sentido diseñar políticas necesarias para garantizar la plena autonomía económica y personal de los colectivos vulnerables para luego demorar su ejecución de tal forma que se genere un perjuicio tal que condiciona la bondad de los programas. Pues bien, en estos años sucesivos, tanto por parte de Marea como por parte del PSOE, nos encontramos con que los programas sociales de naturaleza esencial se ejecutan en plazos que exceden con mucho a lo que podemos considerar admisible. Entre estos programas destacan las becas de comedor, que por segundo año consecutivo en este Gobierno, además de los retrasos en anteriores gobiernos, no se han adjudicado al comienzo del curso. Hace semanas que se iniciaron las clases en infantil y primaria y los solicitantes de este beneficio continúan sin tener la confirmación de la adjudicación, que parece no será definitiva hasta octubre. Como alternativa, se plantea que los proveedores de los catering procedan al suministro del mismo siempre y cuando el demandante justifique documentalmente su solicitud. No obstante, esta situación genera inquietud en las familias que, con la experiencia de años anteriores, no están seguros de ser beneficiarios de tal subvención. Por otro lado, no todos los suministradores están en condiciones de prestarlo en esas condiciones, por lo que el perjuicio es doble para el beneficiario y para el prestador, que no puede asumir este escenario, aunque en estos casos pueda tramitarse como ayuda de emergencia. Además, conviene recordar que esto afecta también a las actividades extraescolares de los alumnos, que son adjudicatarios del mismo y que, por tanto, quedarán pendientes hasta la adjudicación definitiva. Cierto es que las circunstancias que hemos vivido han desviado la atención de la Concejalía de Bienestar Social hacia temas más inmediatos y de importante calado. Se han ampliado plazos, pero también es cierto que ya se conocían las dificultades de gestión de la información necesaria para las adjudicaciones, que en años anteriores, en los que no se sufrió pandemia, también había retraso. La misma crítica podemos hacer del programa Bonotaxi, destinado a las personas con discapacidad que, por estar gravemente afectados en su movilidad, sufren problemas para utilizar los transportes públicos colectivos con el fin de proporcionarles un servicio alternativo para sus desplazamientos y, de esta forma, poder sufragar los gastos extraordinarios que se les generan. En el 2020 se abrió el plazo de inscripción a finales de enero y las listas definitivas de ayudas concedidas no se publicaron hasta finales de julio, por lo que más de 200 beneficiarios perdieron la posibilidad de financiar esta actividad y, en casos más extremos, su movilidad que quedó absolutamente restringida.
Al igual que en el programa de becas comedor, los años anteriores gestionados por el PSOE y por Marea, los retrasos en su adjudicación fueron igualmente dilatados. En el 19 se adjudicaron en abril, en el 18 se adjudicaron en junio. Todo ello se traduce en una incapacidad de gestión que al ciudadano le resulta muy difícil de comprender. Los problemas vienen siendo los mismos o muy parecidos año tras año. A esto se añade otro problema de gestión socialista, en este caso del Estado, por cuanto los retrasos en los expedientes de ingreso mínimo vital son sangrantes, por los problemas de la seguridad social, cuyo retraso en las citas también perjudican a las pensiones de viudedad, de orfandad, a las rentas de integración y a muchos otros. Por todo ello, el Grupo propone agilizar la tramitación de las becas de comedor y tramitar anticipadamente las ayudas de bono taxi para personas con problemas de movilidad con el fin de que entren en vigor el 1 de enero de cada año. Gracias. Gracias, señora Gutiérrez, por parte do Bloque Nacionalista Galego. Turno para a señora Veira. Perdón. Moitas grazas. Pois, desde o Bloque Nacionalista Galego, desde logo compartimos coa esencia do que se demanda, sobre todo na parte dos acordos desta moción, non? Quen se podería negar a que se axilizase a tramitación administrativa das bolsas comedor ou a tramitar anticipadamente as axudas ao bono taxi. Pero como a mí me gusta facer política tamén desde o rigor, creo que hai críticas como as das bolsas comedor que neste ano, evidentemente, teñen os seus matices, non? E é que este ano, evidentemente, se axudican as bolsas comedor máis tarde e iniciado o curso porque no medio tivemos unha situación de pandemia que ademais suspendeu os prazos administrativos. Entón, ten tamén os seus problemas. Non é... A cuestión non é neste ano que saísen tarde as bolsas comedor, como aconteceu noutros anos, ou outro tipo de problemas que se foron sucedendo e que é lóxico que se critiquen co ánimo de, evidentemente, de melloralo, non? Evidentemente, nós estamos de acordo a que se saquen canto antes as bolsas comedor, porque hai un problema na xestión, porque é unha cantidad de expedientes absolutamente brutal, que ademais nos debería de levar a unha reflexión sobre a situación social que vivimos, en iso tamén ten moitas competencias a Xunta de Galiza, non? De solucionar e de poñer, desde logo, políticas para rematar coa crecente desigualdade social que estamos a vivir no noso país e que aumentou desde a crise de 2008, pero que previsiblemente coa crise derivada da COVID-19 aumente aínda máis, non? Evidentemente, estamos de acordo coa axilización da tramitación administrativa das bolsas comedor en vindeiras convocatorias, non? Evidentemente, o lóxico é que ao comezo de cada curso escolar, cada familia coñeza de que recursos dispón para ver se pode ou non, e xa é triste dicilo así en alto, pode levar o seu fillo ao comedor ou non. En canto ás axudas ao bono taxi, nós, ademais da cuestión dos prazos, aquí vemos un problema tamén neste ano, e é que, a diferenza do ano pasado, as axudas ao bono taxi de 2019, as completas, chegaban aos 1.000 euros por persoa beneficiaria, e neste ano chegaron os 700 euros, habendo, por certo, máis fondos destinados a estas axudas. O cal tamén nos debe de levar a unha reflexión e a coñecer exactamente que cantidade de persoas precisan na nosa cidade acceder aos bono taxi, porque se cadra ou ben fai falla remodelar o sistema de adxudicación e que non prexudique as persoas beneficiarias desta axuda, que haxa máis persoas que a precisen, porque a cuestión é que se reparten os fondos entre as persoas solicitantes e que poden ser beneficiarias. Por lo tanto, se hai máis persoas con dificultades de mobilidade, hai menos fondos por persoa. Tal e como propuxemos nós, ademais nunha iniciativa, creemos que hai que modificar o sistema de repartición destes fondos para non prexudicar a ninguén. Por lo tanto, imos votar a favor porque na esencia estamos de acordo, pero creemos que hai que facer política desde o rigor e coñecendo tamén a situación que nos afectou a todas e todos este ano. Nada máis. Moitas grazas, señora Veira. Por parte da Marea, señora Cameán, ten a palabra. Sí, moitísimas grazas.
Ben, eu non sei se facer propostas dende a oposición, facer propostas que ademais responden e atenden a necesidades reais das nosas veciñas e veciños merecen o calificativo despectivo de carta aos Reis Magos. Eu, francamente, creo que non. Non sei se dentro do ADN socialista está tamén botar balóns fora, pero creo que non. Ben, xa adiantamos o noso voto favorable a esta moción, xa na Comisión de Benestar que convocamos nos hai uns días, propuxemos a necesidade xa non só de axilizar, porque creemos que xa non é hora de axilizar, estamos no mes de outubro, senón que toca adxudicar xa as bolsas comedor. Este inicio de curso escolar é dos máis importantes da nosa historia e creemos, francamente, que ningunha administración estivo á altura deste reto. A local tampouco. No caso concreto das bolsas comedor, trátase ademais dunha axuda que é fundamental para moitas familias da nosa cidade que debía de estar na xenda das prioridades deste goberno neste verán. Nesta comisión tamén sinalamos que estando xa no mes de outubro sen as bolsas comedor concedidas, que era importante chegar a algún acordo coas empresas de catering dos comedores escolares co fin de evitar, ao fin e ao cabo, que as menores se visen afectadas. E incluso tamén chegamos a advertir da necesidade de mediar coas AMPAs ou estarse establecendo criterios que podían, basicamente, limitar o acceso ao servicio de comedor. Ademais, estamos preocupadas e así manifestamos porque, segundo consta na resolución provisional e na súa listaxe, case 2/3 das solicitudes este ano están pendentes de documentación. Non entendemos a que obedece isto, parecennos cifras realmente elevadas e creemos que pode haber problemas con aquelas familias que finalmente, polas circunstancias nas que nos atopemos e porque organismos oficiais están tardando en dar citas, finalmente non poidan entregar esta documentación e finalmente vexan denegada esta axuda. Tampouco entendemos o motivo polo que o Goberno non atendeu a advertencia do informe do interventor municipal de data de marzo. Neste informe o que dicía o interventor é que as bases contiñan un erro que é básico, que é a definición da unidade de convivencia familiar. O Goberno municipal tardou 2 meses en subsanar este erro e tampouco entendemos. O que sí entendemos é a situación actual de pandemia e tamén as dificultades de xestión dun programa que, efectivamente, co paso dos anos vai crecendo. Xa durante o mandato da Marea Atlántica creceu en orzamento, que pasou de 700.000 euros a 1,5 millón de euros, de menores beneficiarios, pasando de 900 menores a máis de 1.600 menores, e, dende logo, nós non imos empregar os adxetivos que empregaban vostedes cando estaban na oposición. Non imos facer, a pesar de que o primeiro ano adxudicaron estas bolsas en novembro, a pesar de que este ano seguramente sexa en novembro ou vai a ser a finais de outubro, tampouco imos facer, a pesar de que o ano pasado decaeron nun 12% o número de menores beneficiarios, tampouco a pesar de que este verán derivaran a xestión do programa de períodos de alimentación non lectiva nunha entidade financeira, non imos facer. Pero sí que queremos recordar que o Partido Socialista foi moi exixente cando estaba na oposición con este programa, foi moi exixente e, dende logo, non está sendo quen de asumir as súas propias reclamacións dende o Goberno. Vostedes, dende logo, fixeron unha oposición que xa manifestamos aquí. Durante 4 anos que foi rotundamente destructiva e de bloqueo, impedindo en moitas ocasións que se aprobase o orzamento. Se non se aproba o orzamento, lóxicamente había créditos e capítulos, como o capítulo 4, que non estaban disponibles e onde se atopan programas. Nada máis e nada menos que como bono taxi, que lóxicamente, se non contaba cos créditos orzamentarios necesarios, dificilmente se podía facer unha tramitación adiantada. Simplemente imos a decirlles que vamos a seguir facendo propostas. De novo, non sei se van a calificar de carta aos Reis Magos, se lles vai a parecer un pitorreo como están amosando, pero imos a seguir insistindo en propostas que creemos que poden resolver tamén a problemática, en propoñer de novo que se faga unha renovación automática. E, dende logo, aí nos van a topar. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Adiante, señora Neira.
Gracias, señora alcaldesa. Bueno, yo cuando hablo de carta a los Reyes Magos, discúlpenme ustedes, miembros de la corporación, si lo consideran algo despectivo, porque nada más lejos de mi intención. Creo que es algo absolutamente descriptivo. Descriptivo porque últimamente la política de titulares, la reconstrucción de la historia, los relatos absolutamente partidistas, desde los propios sentimientos, incluso desde las propias percepciones, yo ya no digo desde el ánimo de mentir o de falsear los datos y la verdad, bueno, pues al final ni modifican las actas de esta corporación, de este salón de plenos, ni modifican la realidad, ni modifican los datos. Pues evidentemente que el bonotaxi salió tarde, evidentemente que sí. Evidentemente que tenemos unos procedimientos en servicios sociales que seguramente están obsoletos, evidentemente que sí. La pregunta es si están obsoletos desde el año 2018 o si ya estaban obsoletos cuando usted entró en la concejalía y fue la responsable en las mismas materias en las que yo tengo responsabilidad en este momento. Me imagino que cuando hablamos de la ayuda de emergencia y hablamos de que se cotejan los tickets uno por uno, usted también pondría en aquel momento los mecanismos necesarios para resolver. Es que me despisto, señora porque Camén, la escucho por aquí vostede, e el oído periférico es lo que tiene. Señora Neira, por favor, cando vostede falou ninguén lle interrumpiu, non conteste a intervención da señora Neira. Gracias, continúe. Ya sabe, señora Cameán, que no tengo la cualidad de la concisión y si me despistan, al final no digo todo lo que tengo que decir. Pues evidentemente nos encontramos con procedimientos que estaban obsoletos y supongo que las dificultades con las que usted se encontró a la hora de modernizarlos son exactamente las mismas con las que me estoy encontrando yo. Seguramente, si yo ocupara aquí la oposición después de haber sido responsable, hablaría con más rigor de las becas comedor y de los problemas que uno tiene dentro de la concejalía con el procedimiento, con el propio devenir, con el gestionar millones de euros en tickets de 50 euros y con toda la problemática que se tiene para gestionar, lo cual evidentemente de cara a la ciudadanía no es excusa para nada, pero por lo menos para hablar en rigor, porque así cuando hablemos seremos todos más creíbles. Mire, becas comedor. De becas comedor, ustedes, acaba de decir, señora Cameán, que el año pasado se quitaron tarde. Hombre, se quitaron tarde teniendo en cuenta que nosotros llegamos a la última fase de un procedimiento abierto por ustedes y se encontraron, efectivamente, la lista definitiva el 8 de noviembre con 1.992 expedientes. Pero fíjese usted, tiene la lista definitiva del año anterior con 1.471 expedientes y una prórroga automática, la primera que se permite, de que todos aquellos niños con beca comedor fueran becados ese año, la tiene usted el 21 de septiembre, que digo yo que para valorar los escasos expedientes que valoraron también se tendría que haber comenzado antes. Por parte de todas aquellas familias que efectivamente solicitaron beca comedor y a la fecha, porque hemos tenido 3 meses de suspensión, y a la fecha se encuentran con la beca comedor sin resolver, yo digo lo mismo que he dicho el otro día en la comisión y además es importante que salgan en salón de plenos. Ya se ha negociado con las empresas de catering para que no se les esté pasando el cobro. Y, por lo tanto, no se está pasando el cobro de todas aquellas familias que solicitaron beca comedor y que así lo acrediten a las empresas que prestan ese servicio en el colegio de sus hijos. Eso en primer lugar. Y en segundo lugar, todos sabemos, usted con más razón que los demás, que existen otros mecanismos para ayudar a familias en situación vulnerable a través de las ayudas de emergencia, a través de los aflotes, para que en ningún momento quede ningún niño sin beca comedor. Y no se transfirió la gestión de las becas a ninguna entidad. Una entidad como la Fundación Abanca se puso en contacto con este ayuntamiento con el fin de colaborar en estos términos y, lógicamente, toda la colaboración que venga de la sociedad civil, de las fundaciones y del mundo de la empresa, bienvenido sea en un momento como el actual. Ojalá, desde luego, este marco de colaboración entre todos y entre todas fuera mayor. 3.197 expedientes a la fecha con 3 meses de suspensión de plazos y, por lo tanto, gestión inmediata de la crisis de la pandemia. Dicho lo cual, a la fecha no hay ninguna familia que no esté acudiendo al comedor, ninguna familia a la que se le esté pasando el recibo del comedor. Ya se ha hecho la gestión con las empresas que prestan este servicio en la ciudad de A Coruña. Nada más y muchas gracias.
Moitas grazas, señora Neira. Procedemos a votar esta moción do Partido Popular. Votos a favor da mesma? Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Segunda das mocións presentadas polo Partido Popular, a que consta unha emenda de sustitución do BNG e unha emenda de sustitución do Partido Socialista. Ten a palabra o señor Rodríguez. Bo día de novo. Salvo para o goberno do señor Sánchez e o señor Iglesias, a ocupación ilegal é un problema crecente no noso país que non soamente ataca o dereito á vivenda e á propiedade privada, senón que, ademais, altera gravemente a convivencia veciñal e pon en serio risco a seguridade e integridade de persoas e de bens. Vaya por diante, para aqueles que sucumban á tentación de chamarnos alarmistas, que é certo que en termos absolutos non estamos entre as comunidades máis afectadas. Pero Galicia, cun 34% de incremento, é a comunidade onde máis está a aumentar as denuncias por ocupación respecto ao ano 2019. E máis da metade desas denuncias presentadas neste 2020, un 55% corresponden á provincia da Coruña. E a nosa cidade é, a súa vez, a máis afectada de Galicia, cunha media de 5 denuncias ao mes. Todos estes son datos aportados pola Federación Galega de Empresas Inmobiliarias. Tal é así que as zonas chamadas quentes non deixaron de aumentar na nosa cidade. Este grupo apoiou todas as iniciativas debatidas neste pleno sobre ocupacións ilegais e seguridade cidadá, con independencia de quen as trouxera ao pleno e do barrio ao que afectase. Mocións nas que se acordou, entre outras cousas, maior presencia policial local e nacional e recuperar a policía de barrio, poñer en marcha un plan de protección da convivencia e seguridade veciñal no primeiro semestre deste ano 2020 ou demandar da delegación do Goberno a cobertura total de prazas de Policía Nacional. Por certo, o delegado por fin falou da ocupación e, como era de esperar, se para Sánchez non existe o problema, para o delegado tampouco. Quizáis por iso a conselleira espera dende hai 2 semanas unha contestación do delegado á súa petición de reunión para abordar esta problemática tras terse reunido coa Federación de Asociacións de Veciños de Galicia. Vergoñoso. É certo tamén que isto o di o delegado dende a seguridade do seu despacho. Se o fixera pisando a terra e mirando a cara aos veciños de Palavea, de Monte Alto, de Peruleiro, de Ronda de Nelle, de Agra de Orzanda, Zapateira ou dos Mallos, pois mesmo quizáis cambiaría de opinión. Para estes propietarios e veciños, a ocupación ilegal si é xa un problema. E tamén para o Colexio de Administradores de Fincas, que onte mesmo advertía do efecto chamada que se está a producir na nosa comunidade para esta problemática da ocupación ilegal. A nosa obriga, polo tanto, é propoñer solucións e evitar que este problema, que cada vez afecta a un maior número e con maior frecuencia aos nosos veciños, siga aumentando. Non esperemos, por favor, a que o delegado se alarme, porque entón xa será tarde. Por iso solicitamos o compromiso da Corporación na loita contra a ocupación ilegal de vivendas, instando ao Goberno de España a impulsar con urxencia unha legislación que combata eficazmente a ocupación apoiando as modificacións legais e as medidas incluídas na proposición de lei presentada polo Grupo Popular no Congreso dos Diputados, entre outras, axilizar o desaloxo dos ocupas nun prazo de 12 horas, axilizar o proceso penal e recuperar as penas de 1 a 3 anos para a ocupación de vivenda con violencia, considerar nulo o empadronamento dun ocupa ilegal, permitir ás comunidades de propietarios adoptar medidas preventivas como tapiar ou pechar portas ou xanelas e actuar directamente ante os tribunais, e tamén legitimar as persoas xurídicas para iniciar o proceso de recuperación da posesión. Por último, non podemos aceptar a emenda proposta polo BNG por 2 motivos. O primeiro, porque aborda unha problemática con unha finalidade e un obxectivo totalmente distinto da nosa moción. Non estamos a falar dese perfil de ocupación. O compromiso na defensa do dereito á propiedade é perfectamente compatible co apoio á protección daqueles veciños e familias que se atopan en situación de vulnerabilidade social por causa de vivenda. E, en segundo lugar, porque compartimos que, efectivamente, as administracións deben garantir o acceso de todas as persoas a unha vivenda digna e deben establecer as condicións necesarias para facelo efectivo. E, dende a nosa perspectiva, iso é o que está a facer a Xunta, a única administración que está a construir vivendas sociais na nosa cidade, que ten un parque de 3.100 vivendas para o lugar social, que puso en marcha un bono de aluguer social, que baixou os impostos para a compra de vivenda usada para a residencia habitual, que duplicou as axudas para o acceso á vivenda e que ten todavía vixente ese programa de vivendas baleiras ao que este Concello segue sen adherirse. E remato xa tamén dicindo que tampouco podemos aceptar a emenda do Grupo Socialista, porque nós estamos a defender un determinado paquete de medidas que, máis aló de que sexa obxeto dunha proposición de lei
proposición de lei do Grupo Popular no Congreso, entendemos que son aceitadas e queremos o compromiso tamén con esas medidas, aínda que non por iso non deixamos de recoñecer que o sentido da emenda proposta ia tamén na liña de combatir a ocupación ilegal. Polo tanto, mantemos a nosa moción, non podemos aceptar neste caso as emendas, máis nada e moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, desde o Bloque Nacionalista Galego efectivamente presentamos unha moción para resituar o debate a respecto do problema da vivenda. En primeiro lugar, evidentemente, falando de que as administracións, tanto o Concello da Coruña como a Xunta de Galiza como o Goberno do Estado, teñen que actuar nos casos nos que hai un conflito veciñal derivado dun problema de ocupación, como puido pasar na rúa Manuel Valdomir, na Agra, ou como pode pasar ou está a pasar no barrio de Palavea, por certo, un lugar onde botan moito de menos a protección, xa non o dereito á propiedade, senón tamén o dereito á integridade persoal das persoas que efectivamente están nese barrio e que son ameazadas e agredidas, sen que efectivamente haxa un dispositivo policial, cando menos que actúe de maneira disuasoria para que non acontezan precisamente eses incidentes, vamos chamar así, que non me gusta nada esa palabra porque lle quita importancia do que aconteceu en Palavea. Ningún efectivo policial cando hai grilleiras e grilleiras de policía, cando hai unha mínima manifestación ou unha mínima concentración. Evidentemente, nos casos nos que hai un problema de convivencia veciñal, nos que hai persoas que temen incluso sair das súas casas, pois haberá, evidentemente, que tomar medidas. Pero isto non significa que o problema da ocupación sexa un problema xeral, ningún problema das dimensións das que se está a falar. Porque realmente o que se nos quere transmitir desde os medios de comunicación é que se vai de vacacións, vanlle ocupar a casa o día seguinte. E creo que nós, como políticas e como políticos, temos que ser non só rigorosos, senón non lanzar alarmas, nunca mellor dito, sobre estas problemáticas. E digo alarmas, nunca mellor dito, porque asombrosamente, paralelamente a este problema de ocupación presunto e xeral que se di que se vive no Estado español, resulta que hai empresas que realmente se están forrando a costa do medo de algunha xente que non deixa estar fabricado polos medios de comunicación. E así realmente o sentimos. Nós o que queremos coa emenda é reconducir efectivamente o debate, reconducilo cara ao que é realmente preocupante. E o que é realmente preocupante desde o Bloque Nacionalista Galego, ou nos consideramos así, é o problema de acceso á vivenda que ten a xente no noso país, que hai un problema real de acceso á vivenda. E xa non é que a xente non poida comprar unha casa, porque non ten perspectiva de traballo mínima. É que a xente xa non pode alugar as casas. É que hai un problema real de acceso á vivenda, que hai un problema real de que a mocidade non se pode emancipar porque non hai posibilidades de financiar unha vivenda, o aluguer dunha vivenda. Que estamos falando de que na nosa cidade para encontrar un aluguer de menos de 450 euros é prácticamente imposible tendo os salarios que hai na nosa cidade. Que estamos a falar de que o Concello Emusa está alugando pisos que eu creo que todos nos demos conta a través dese proceso de como están os prezos dos pisos. Que hai un número inxente de demandantes de vivenda na Xunta de Galiza que é crecente e diario e que non se está atendendo por parte da Xunta de Galiza. Nos o que queremos é focalizar o problema no acceso á vivenda, que é un problema absolutamente real e o que a Xunta de Galiza non está atendendo. E se non, abramos o xornal de hai un par de días como a Xunta de Galiza abriu o programa Rexurbe e non conseguiu comprar ningún só inmóvel. E iso é pola situación que se está a vivir na vivenda. E
quero apuntar unha cuestión sobre o dereito á propiedade. O dereito á propiedade non é ilimitado. Hai unha responsabilidade social tamén no dereito á propiedade privada. E, polo tanto, eu creo que as administracións debemos de centrarnos en resolver o problema real de acceso á vivenda que vivimos na nosa sociedade. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Sí, grazas. Señor Rodríguez, con todo cariño, yo digo, esta moción nos parece unha auténtica vergoña. Unha vergoña porque nos negamos a asumir radicalmente a axenda marcada pola extrema dereita e polas compañías de seguridade privadas, e que parece unha moción diseñada pola extrema dereita e polas compañías de seguridade privada e, polo tanto, nos opoñemos frontalmente ao seu plantexamento. Eu me pregunto se a lectura desta moción son vostedes a representación de Vox no Concello da Coruña. Eu creo que con mocións como esta deberían de pensar que valores non son os que realmente defenden. Porque esta moción para nós só sirve para xenerar medo e alarma. Unha alarma que ademais está infundada. O sea, esta moción só sirve para confrontar e asustar. Efectivamente, citaron as declaracións do delegado do Goberno, que algo saberá sobre os delitos no país. Bueno, o señor delegado do Goberno decía que a ocupación ilegal de vivendas en Galicia só supuxo o 0,16% do total de infraccións penais coñecidas no 2019. 129 das máis de 80.000 infraccións detectadas o pasado ano, perdón. E, ademais, outra persoa que entendo que saberá do que fala, que o señor José María Gómez y Díaz Castroverde, o presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, decía tamén a semana pasada o seguinte: a alarma xenerada nos últimos meses sobre a ocupación de vivendas aséntase nunha situación paradoxal porque parece non estar avalada polas cifras. Bueno, eu creo que son dúas persoas que algo de coñecemento sobre a cuestión terán, non? E que refrendan que, efectivamente, esta moción é absolutamente inoportuna, porque, ademais, como decía a señora Beira, o dereito á propiedade, xa está garantido na legislación, e cando menos entendemos que é tan importante como o dereito á vivenda. Eu creo que hai outras maneiras mellores de ser productivos para a sociedade. Poderían, por exemplo, apoiar, reivindicar incluso a regulación do mercado de aluguer. Esa sí que sería unha medida construtiva para que ninguén teña problemas para acceder a unha vivenda. E insisto, xa existen mecanismos legais para enfrontar a ocupación ilegal de vivenda en uso. Claro, me pregunto tamén de que tipo de vivenda falan, porque o que temos tamén un problema moi grande coa vivenda baleira e, ademais, propiedade dos fondos Boitre. Por certo, hoxe falábamos, e non o mencionei, en Percebeiras, dos propietarios do suelo. Blackstone, que é unha das compañías que máis vivenda baleira ten en propiedade no país, ten unha responsabilidade tamén moi grande na falta de acceso ao dereito á vivenda. Esta moción me gustaría saber se defende tamén os intereses dese tipo de entidades. E xa remato, eu insisto, eu creo que é perigoso que xoguen coa axenda da extrema dereita. Eu creo que é tempo de concordia cada vez máis e non de confrontación. É o que pide a meirande parte da cidadanía. E alimentar o medo e a antipolítica non axuda a ninguén e, ademais, é perigoso. Moitas grazas, señor Varela. Pecha a quenda polo Grupo Socialista, señor Laje-Tuñas. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, creo que a ponderación que se acaba de observar a veces tamén choca un pouco coa realidade. O que chama poderosamente a atención é que non sexa posible, ou cando menos, que se empeñen en non facer posible a defensa do dereito á propiedade privada, un dereito recoñecido constitucionalmente, sin recordo mal, o artigo 33, co feito de que haxa un compromiso compatible non só co dereito á vivenda, sino con políticas proactivas destinadas
a combatir situacións que eu denominaría de emerxencia social. E desto, este é un debate que, desde logo, non se pode abordar de costas á realidade. A realidade do fenómeno de ocupación das vivendas, da ocupación ilegal de vivendas, non é algo que se inventen os medios de comunicación, como algúns grupos tenden a decir, ou que se xere alarma, ou que forme parte de intereses, non sei de que tipo de intereses, sei que aqueles que son propietarios lexítimos o que fan é defender o seu dereito á propiedade privada. A nos quedanos claro que o Partido Popular ven aquí cunha moción prefabricada remitida dende a calle Génova para que non haxa ningún tipo de acordo, evidentemente. É dicir, ninguén que busque un acordo pretende que lle voten, que o Pleno da Corporación vote a proposta que fai o Partido Popular no Congreso dos Deputados. Evidentemente, pois, bueno, imagino que un corta e pega e tal. Trascende absolutamente o debate que poida haber. É máis un intento de utilización, bueno, pois non terían máis ideas ou non terían outras mocións que presentar, porque é un debate que xa tivemos no Pleno da Corporación. A propiedade privada debe de quedar claro, está reflectido como un dereito recollido no marco constitucional. Pero, ademais, é un feito de xustiza defender a quen acadou co seu traballo unha propiedade de quen pretende usurpar os seus bens aproveitando posibles resquicios legais. É claro que defendemos que haxa toda a contundencia e todos os cambios legais posibles para garantizar ese dereito. Pero iso é incompatible, me pregunto se iso é incompatible coa defensa, por exemplo, da iniciativa que facía a señora Beira, que eu creo que é bastante razoable. É dicir, o que non entendo é esos arpullidos que lle salen a veces a algúns grupos por defender abertamente o dereito á propiedade privada. É dicir, bueno, é que non queremos nun réximen de colectivización e nun réximen comunista. É dicir, estamos nun Estado social de dereito que consagra o dereito á propiedade privada. E as cousas hai que chamarlle polo nombre. Nos entendemos que sería moito máis interesante falar de quen ten as competencias en materia de vivenda e que leva facendo a Comunidade Autónoma de Galicia nos últimos, podemos poñer, N anos. Poñan vostedes o número. Cal é a promoción de vivenda en aluguer que hai? Cal é o parque público de vivenda? Que medidas extraordinarias se teñen tomado por parte da Administración Autonómica? Ou é que resulta que o Concello da Coruña vai a ser, claro, ao final, vai a acabar dando razón a quen parece que xa se acaba casi convertindo no innombrable co tema da cidade-estado, e que ao final o Concello vai a ter que acabar tomando competencias que non ten. Pero se está facendo moito máis do que competencia propia. Agora, señora alcaldesa, é posible e é compatible defender o dereito á propiedade privada cunha política social e unha política de vivenda proactiva? Debería de selo. Esa é a posición que vimos defendendo os socialistas. Respetar os dereitos individuales das persoas, os dereitos das persoas que co seu esforzo teñen unha propiedade e que non debe de verse cercenada en ningún caso por ningún tipo de actuación delictiva. Hai a xente que non lle gusta decir eso. É delictiva. As actuacións de carácter delictivo ocupando vivendas deben non só de ser condenadas. E todas as modificacións legais que haxa que facer que se fagan. Que se fagan. Agora, sabemos que o PP trae aquí esta proposta, pois, lóxicamente, para pois eso, permítame a expresión, para abanicar un pouco ao PP de Madrid, que boa falta lle fai que o abaniquen un pouco, pero non pode ser coa nosa complicidade. Frente á ocupación, toda a contundencia. A favor da política de vivenda e da política social, sí. Para facerlle as gracias a Pablo Casado, non. Nada máis. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos á votación, en primeiro lugar, das enmendas, pola orde presentada. En primeiro lugar, a enmenda de sustitución do Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor da mesma. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada a emenda. Votos a favor da emenda de sustitución do Partido Socialista.
Grazas. Votos en contra. 17 queda rexeitada. Procedemos, polo tanto, a votar a moción nos termos nos que foi presentada. Votos a favor da moción. Votos en contra. Queda rexeitada. 3 de 3. Pasamos á última moción do Partido Popular sobre orzamento municipal. Constaban dúas enmendas presentadas, unha de sustitución do BNG e outra de adición da Marea Atlántica, que foron transaccionadas entre os grupos da Marea e do BNG, e, polo tanto, só consta esa transacción, esa enmenda transaccionada presentada a esta moción. Ten a palabra polo grupo propoñente a señora Gallego, adiante cando queira. Bueno, muchas gracias, buenos días. Yo creo que aquí quien ha quedado aireado y retratado ha sido el Partido Socialista, que en Madrid gobierna con Podemos, que defiende la ocupación ilegal. Pero bueno, vamos al tema. Hoy es 1 de octubre. No sabemos nada del presupuesto municipal para 2021, tampoco de las ordenanzas fiscales. Eso sí, hoy nos cuentan que nos van a llamar para hablar de los presupuestos de la Xunta y del Estado. Llámenos para negociar los presupuestos municipales, que es la competencia que tenemos. Esa es la competencia municipal y no empiece en la casa por el tejado. Y convoque, señor Laje, la Comisión de Hacienda que usted preside como comisión de seguimiento del Presco. Eso es lo que hemos acordado en junio y no la ha convocado ni una sola vez. No sabemos nada de la ejecución, no sabemos si está funcionando y lo que nos cuentan los autónomos es que no están cobrando las ayudas y están desesperados. Queremos conocer el estado de ejecución. Y teniendo en cuenta el complicado escenario que se presenta para el próximo año, consideramos que es fundamental, más que nunca, negociar el presupuesto municipal de 2021 con todos los grupos municipales sin las exclusiones ideológicas del año pasado, para poder lograr la unanimidad de toda la corporación ante el documento más importante para la ciudad. ¿Por qué fuimos capaces de entendernos con el Presco en junio y hasta la alcaldesa se felicitó y nos felicitamos todos por el consenso logrado y ahora quieren excluir, según sus propias declaraciones, al Partido Popular? ¿Por qué quieren seguir aceptando chantajes de los grupos minoritarios cuando la sociedad está pidiendo consenso? ¿Cómo pueden presumir de diálogo? Los datos del paro en la ciudad son muy preocupantes. No es momento de sectarismos. Los ciudadanos piden unidad. Para nuestro grupo, el empleo es una prioridad absoluta y por eso reclamamos al Gobierno municipal que en el presupuesto 2021 incremente las partidas para empleo y promoción económica, tras afirmar la concejala del área que en la comisión que se conforman con mantener el mismo presupuesto de este ejercicio. No voy a dar muchos datos, pero sí que el paro subió un 17% más respecto a al año anterior en el mes de agosto, sencillamente. La situación no va a mejorar, por lo que estamos viendo, a medio y corto plazo. Es necesario incluir un nuevo Presco en el presupuesto municipal que pueda estar disponible para autónomos, comerciantes, hosteleros, etcétera, que nos lo están pidiendo a diario y nos consta que lo están pidiendo al Gobierno municipal y que esté en vigor el primer día del ejercicio siguiente. Ya vamos tarde, vamos muy, muy tarde. No podemos estar de acuerdo con la enmienda conjunta ni separada del BNG ni de la Marea, porque lo que pretenden es presentarnos un borrador al grupo mayoritario después de haberlo pactado entre ustedes. No podemos estar de acuerdo. Solamente dejarían fuera al Partido Popular, porque la concejala de Ciudadanos ya está integrada en el Partido Socialista. Estamos, sí, de acuerdo en eso que dicen de dispensar, literalmente, a oposición o trato que merece a veciñanza que os apoyó. Pues quiero recordarles que al Partido Popular le han votado muchos más vecinos, 4.000 vecinos más que al Partido de la Marea Atlántica y al BNG juntos. Entonces, pedimos también respeto para esa veciñanza que nos votó a nosotros. No están los tiempos para andarse con tonterías y lo que hay que hacer es remangarse y ponerse a trabajar todos juntos para lograr, antes del 31 de diciembre, un presupuesto ambicioso que ayude a paliar, en la medida de lo posible, los efectos de esta durísima crisis a la que nos enfrentamos, sanitaria y económica. Y, por supuesto, las ordenanzas fiscales del año que viene, con rebajas de impuestos, no con subidas como el 3% del IBI que han aplicado para este año. Luego,
Y hablamos del presupuesto de la Xunta, del Estado, ya se han aprobado mociones en pleno, yo creo que todos tenemos clarísimo las inversiones, lo que queremos pedirle a la Xunta y al Estado, pero empecemos la casa por los cimientos y no por el tejado. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Vou ser moi breve, agardando que a señora Rosa Gallego non lle pareza unha descortesía. Neste mesmo pleno, o BNG presentou unha pregunta oral sobre esta cuestión. Fixemos pública a nosa posición a pasada semana, por iso prefiro reservar os nosos argumentos para o debate da nosa propia iniciativa. Simplemente quixera facer dúas consideracións. A primeira, aledámonos de que o PP apele ao diálogo e ao consenso na elaboración dos orzamentos. Digo isto porque na miña etapa como diputado no Parlamento Galego asistín ano tras ano ao uso da maioría por parte do PP como un rolo, negándose a admitir ou transaccionar unha soa emenda aos orzamentos das miles de emendas presentadas polos grupos de oposición. Oxalá ese espírito de diálogo e consenso o trasladen vostedes ás institucións nas que gobernan. E a segunda consideración, o BNG non considera que os orzamentos sexan algo neutro. Discrepamos desa concepción da política municipal como un simple exercicio de xestión tecnocrática na que non importa o ideario político. Os orzamentos denotan cales son as prioridades en función do diario político e dos intereses que o sustentan. Mire, por exemplo, teno claro a señora Ayuso, cando en plena pandemia, mentres a asistencia primaria en Madrid está prácticamente desmantelada, anuncia novas rebaixas fiscais para seguir facendo de Madrid unha especie de paraíso fiscal dentro do Estado español en competencia desleal cas outras comunidades. Ou teno claro o señor Feijóo, por exemplo, cando pediu poder desviar recursos do Fondo Educativo para a COVID para outros fins, como se as necesidades do ensino público para facer fronte á nova situación estivesen cubertas. Ou cando, en vez de reforzar a atención primaria, favorece a non atención. Porque a atención telefónica é o mesmo que desatender. A un doente non se lle diagnostica unha enfermedade por teléfono, señora Gallego. Por iso presentamos unha emenda e, finalmente, unha transacción coa Marea Atlántica ou outro grupo emendante. Parécenos positivo o diálogo entre todos os grupos, pero as liñas mestras dos orzamentos deben ser negociadas entre o Grupo Socialista e os grupos que facilitaron a investidura da señora Rei. Porque iso é o que establecen os acordos de investidura e iso é o que asegura uns orzamentos realmente progresistas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora Rei. Señora Gallego, con todo respecto, esta moción me parece unha amiguiña impúdica. Explícome. Teño a sensación de que isto é unha conversa non resolta entre o Partido Popular e o Partido Socialista onde, de súpeto, o resto dos membros da corporación nos vemos convidados sin telo pedido. Ademais diso, é unha moción algo contradictoria, porque propoñen, e nós poderíamos estar de acordo coa declaración de intencións e o espírito de diálogo, pero ao mesmo tempo que reclaman diálogo e un foro onde todo o mundo participe, están empezando a marcar prioridades. Certo é que as prioridades son de perogrullo. Nós tamén estamos preocupados pola evolución do desemprego na cidade. Tamén nos parece que se está a furtar ese debate nesta corporación. Tamén estamos de acordo en que se deben incrementar os recursos destinados a ese tipo de política, pero sabemos todos que probablemente non esteamos de todo de acordo na receita para facerlle fronte ao desemprego. Nos pensamos que a resposta á crise, ademais de ambiciosa e xusta, debe ser transformadora e probablemente aí non esteamos de todo de acordo. Hai outros asuntos na moción cos que sí estamos de acordo, netamente. Hai que convocar a Comisión de Facenda para facer seguimento do Presco. Neso nada, absolutamente nada que apoñar. E por último, e fiando co que dicía ao comezo, creo que tamén é, e dito con todo respecto, unha moción algo frívola. Os orzamentos municipais non son un xogo de cadeiras. Seamos un pouco serios. Efectivamente, apuntaba, creo que con acerto, o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, os orzamentos son a máxima expresión da vontade política dun goberno, da orientación, do rumbo da súa proposta de modelo de cidade e sempre, pero especialmente en minoría, tamén é unha expresión das alianzas coas que se quere construir ese modelo de cidade que non deixan de ser a única traducción posible despois das eleccións
da vontade popular expresada nas urnas, porque, lamentablemente, e na Coruña cada vez menos, aos cidadáns non se lles volve a consultar hasta que pasan 4 anos. Nos podíamos absternos na medida en que, como decía ao comezo, temos a sensación de que estamos aquí de espectadores dunha conversa privada entre o Partido Socialista e o Partido Popular. Podíamos votar en contra, porque, como dicía ao comezo, seguramente, cando chegásemos á fase das propostas concretas para encamiñar, orientar a resposta política á crise na Coruña, non imos estar de acordo. Finalmente decidimos facer unha emenda que, por fortuna, transaccionamos co BNG, porque basicamente eran dúas cuestións complementarias, para poñer basicamente no foco que entendemos que é o importante. O importante non son as cadeiras, nin o xogo de cadeiras, ni de si, digamos, as demandas de atención de cada quen, senón os acordos. Os acordos aos que se chegou nesta corporación tanto para a investidura como para a aprobación dos orzamentos e as ordenanzas fiscais en vigor este ano, como despois para o primeiro plan de choque fronte á crise. E aquí eu quero ser franco e queremos ser tamén claros. Outro día na Asamblea da Marea Atlántica, que é onde na Marea Atlántica se toman as decisións, dicía un compañeiro que a Marea Atlántica non ten ningún compromiso co Partido Socialista, non ten ningún compromiso con Inés Rei, ten un compromiso coa cidade, ten un compromiso coa veciñanza e ten un compromiso co dereito á cidade. A traducción dese compromiso co goberno actual son unha serie de acordos que están na súa inmensa maioría ou deliberadamente incumpridos ou pendentes de ser cumpridos, pero completamente fora de prazo. E debo decir que se eses acordos se incumpren, non hai absolutamente nada que nos vincule. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señor Martínez. Pecha o debate, señor Laje. Moitas gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, agradecerlle toda a parte constructiva da súa intervención, que o ten, sin dúbida ninguna, recoñézolle a disposición a buscar puntos de entendemento. Creo que non pasa nada por tendo grandes discrepancias tamén poder ter puntos de acordo. Por ir por partes, a Comisión de Facenda vaise convocar a finais de outubro para facer unha valoración en profundidade do Presco. O 15 de setembro rematou nunha das líneas o prazo e, polo tanto, teremos datos para poder tamén tomar algunha decisión de forma compartida cos grupos, con todos aqueles que quieran participar na toma de decisións. Previamente, teremos outra xuntanza da Comisión de Economía e Facenda para dar conta dun compromiso que establecemos aquí, que establecín un mesmo ano pasado, que é un estudio sobre a situación fiscal e, polo tanto, para abordar, como decía o señor Martínez agora na súa intervención, a situación na que temos as ordenanzas fiscais e, polo tanto, ver a que escenario podemos ir. Tamén é certo que se puxo de manifesto dun xeito ou doutro, todos os grupos coinciden en que foi un acerto chegar a un acordo unánime para darlle luz verde á elaboración, construcción, finalmente aprobación do Presco. E eu creo que temos que felicitarnos todos os grupos por iso, e a xenerosidade do Goberno é absoluta, recoñecendo que é algo do que todos participamos. Un pequeno botón de mostra é que hai máis de 12 millóns de euros pedidos en axudas directas, o cal algo querrá decir que acertamos nese plan de reactivación económica e social da cidade, sabendo que había unha partida de 6,5 millóns. Claro que o Presco é un bon instrumento e estamos abertos, señora Gallego, a negociar un novo Presco con todos os grupos. Pero aquí, nesta moción, fálase do escenario económico, dos orzamentos 2021, que vostede, que foi responsable de Facenda, sabe que é unha prerrogativa do Goberno como definir a senda orzamentaria e, por que non decilo? Vostede sabe que hai unha pregunta
do BNG, do Bloque Nacionalista Galego, sobre este asunto. É lícito que vostede formule as iniciativas e o seu grupo que queira formular, pero pareceme razoable porque é algo coñecido, é algo público e, por respeto ao señor Jorquera e ao seu grupo, sabe que sempre procuramos respetar a todos os grupos independentemente do seu número ou da súa cuantificación. Creo que dixémolo e reiterámolo. Temos acordos de mandato co Bloque Nacionalista Galego, temos un goberno que medrou por un acordo coa señora Martínez, que lidera o Grupo Mixto, e temos acordos coa Marea Atlántica que tamén posibilitaron a formación deste goberno e posibilitaron os orzamentos. Por lo tanto, é lóxico e é razonable que se priorice iso, pero non se establece ningún tipo de cordón sanitario, señora Gallego. Repítollo e reitérollo. Non hai cordón sanitarios, todos aqueles que estén dispostos a falar, se falará. Si lle quero decir, tamén con outro pequeniño botón de mostra, é que a propia Xunta de Galicia, vostede debería de estar informada, está valorando cal é a situación actual, unha situación de incertidume absoluta. Gallego, unha situación de incertidume absoluta, xa non só pola situación estatal das finanzas, senón pola propia situación da pandemia. Co cal, creemos que se debe de analizar, e non xa o fixemos, se debe analizar en rigor isto, sin que eso supoña ningunha cortapisa para o futuro. Agardo, cando teñamos a oportunidade, señor Jorquera, de poder contestarlle en detalle, tamén por respeto á súa iniciativa, e en calquera caso manifestar que a Comisión de Facenda se reunirá neste mes, que estamos abertos a chegar a acordos para que poda haber un novo Presco e que para nós sigue sendo importante priorizar as políticas progresistas e, polo tanto, que tanto o BNG como a Marea Atlántica son dúas forzas políticas prioritarias a ter en conta a hora de tomar calquera decisión no eido económico. Eso non supón que excluíamos a ninguén e, polo tanto, o Partido Popular pode formular propostas, nos veremos. Agrademos que todos traballemos en positivo en pro da cidade. Moitas grazas, señor Laje. Non aceptan a emenda transaccionada. Non. Procedemos, polo tanto, á votación da emenda presentada. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Prospera a emenda e decae, polo tanto, a moción. Ata aquí chega o debate das mocións. Se lles parece, paramos durante unha hora. Retomamos a sesión ás 13:10. Moitas grazas.